Bueno, pois bos días a todos e a todas, compañeiras, diputados e diputadas, persoal funcionario, medios de comunicación, público que nos acompaña, bos días a todos. Imos dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de xuño e creo que nos podemos alegrar todos de que estemos aquí presencialmente. Damos tamén a benvida ao último deputado que tomou posesión e que non o puido facer presencialmente, que o fixo telematicamente, así que benvido a esta sesión ordinaria. E antes de empezar o propio orde do día, quería dúas cousas. En primeiro lugar, disculpar a presencia inicialmente, logo se vai incorporar, de a compañeira deputada do Grupo Popular, Lola Castro, alcaldesa do Courel, que ten outra ocupación agora momentaneamente, que se vai incorporar máis tarde. E, por outro lado, se a señoras e señores diputados lles parece ben, dado que o primeiro pleno presencial que facemos, e como institución debemos ter un recordo para esas persoas que xa non están con nós debido aos efectos da pandemia do COVID-19. Así que, se parece, agardamos un minuto de silencio. Gracias. Comenzamos, pois, a orde do día co punto 1, que é lectura e aprobación se procede das actas das sesións ordinarias e extraordinarias celebradas o día 26 de maio de 2020. Non sei se hai unha cuestión ás actas. Non hai, por tanto, sometémolas a votación. Votos a favor? Unanimidade. Apróbase por unanimidade. Pasamos á parte resolutiva. Punto 2. Proposta para a solicitude de adhesión á rede de entidades locais para desenvolver os ODS da Axenda 2030. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión de Asuntos del Pleno correspondiente al día 25 de junio y la propuesta de la Presidencia fue dictaminada favorablemente para elevarla al Pleno para su aprobación. Moitas gracias. Para expoñernos a iniciativa. Non sei se hai algunha petición de... Vai haber petición de palabra, por lo tanto, para expoñernos a este punto, ten a palabra a doña Pilar García Porto. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. A proposta que traemos a pleno é para solicitar adhesión á rede de entidades locais para desenvolver os obxectivos de desenvolvemento sostible en acordo coa Axenda 2030 nas entidades locais. Trátase de levar a cabo unha actividade dende esta rede dirixida a favorecer a coordinación de actuacións entre os gobernos locais, permitindo acadar mellores resultados na implementación da Axenda 2030 nas entidades locais a través da localización e desenvolvemento dos obxectivos de desenvolvemento sostible. A rede vai a ser un instrumento para ofrecer ferramentas aos gobernos locais para que acaden os seus obxectivos de acordo coa implementación desta axenda en España. E, ademais, vai ofrecer
pautas, información e propostas de actuación para facer fronte á crise provocada polo COVID-19, tendo moi presente unha das principais premisas desta Axenda 2030, non deixar a ninguén atrás. Coa adhesión a esta rede, o Goberno local, neste caso a Deputación, comprométese a determinar un conxunto de actuacións que deberán incorporarse nun plan de actuación ou estrategia local aprobado no seu momento polo Pleno, que incluirá un análise de situación e un plazo de localización e implementación destes obxectivos. Paralelamente, iniciarase un proceso de información, de sensibilización para a participación de todos os axentes locais, económicos e tamén as organizacións cidadáns representadas na vida municipal, neste caso provincial, para a súa implicación na implementación local da Axenda 2030. E, ademais, as cidades que participen na rede deberán asumir, mediante acordo plenario, a declaración en favor da Axenda 2030 aprobada pola FEN no marco do seu pleno número 12, algo co que, dende este Goberno, estamos de acordo. E, en función deso, pois, extraemos a proposta que todos vostedes coñecen. Sí? Gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Por o Grupo Popular, creo que neste punto intervén o señor Castiñeira. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Lóxicamente, a Axenda 2030 vai encamiñada e dirixida aos concellos, ás administracións locais. Este grupo representa pois a 67 concellos, 30 alcaldías e o resto pois diferentes grupos municipales. Respetando un pouco esa autonomía local, hai concellos que están adheridos, hai concellos que aínda están pendentes de adherirse. Ademais, entendendo tamén que a Xunta de Galicia ten tamén avanzado o pacto polo clima coas alcaldías, na que faltan tamén moitos concellos tamén por adherirse, non, que vai nesta línea. Un deles é o concello do presidente da Diputación, o Concello de Monforte, en vías tampouco de non duplicar esforzos, porque ao final o que casi acabamos é difuminando a mensaxe. O Partido Popular, pois, con esas razóns, vaise abster. De todas formas, pois, esperamos que non quede nunha mera declaración de intencións, como pasa moitas veces nestas cousas que son tan xenéricas, boas palabras, pero despois as accións pois se quedan moi atrás. Non, decía, como ben vostede decía, señora García, un dos obxectivos, leo textualmente, la red será el instrumento que ofrecerá herramientas a los gobiernos locales para que alcancen sus objetivos, de acuerdo con la implementación de la Agenda 2030 en España. Y, además, ofrecerá a los gobiernos locales pautas, información y propuestas de actuación para hacer frente a la crisis provocada por el COVID-19. Teniendo muy presente una de las principales premisas de la Agenda 2030, que es no dejar nadie atrás. Eu creo que se deberían aplicar un pouquichiño esta circunstancia. A Diputación de Lugo quedouse atrás na crisis do COVID-19 e non quedouse atrás por chegar tarde a todo, porque sí se chegou a tarde a todo. En general, na resposta ao reparto de material, pero fundamentalmente votando en contra Partido Socialista e BNG do plan post-COVID que propuxo o Partido Popular e que era moi interesante para todos os empresarios e para todas aqueles pymes e pequenos e autónomos e, sobre todo, tamén para aqueles afectados polos ERTES, máis de 4.000 personas, 4.000 lucenses. Para todos eses era moi necesario un plan de reactivación da que a Diputación de Lugo se quedou atrás. Polo tanto, eu creo que non empezan con moi bon pé, pero, dende logo, vamos a dar esa confianza. Esperemos que nesta legislatura se cumpla escrupulosamente estas normas ou este protocolo. Tamén si é ben certo que non está moi concretado. Non se sabe como vai a funcionar, non sabemos tampouco as cuotas que vai a ter que pagar, nin a Diputación, nin os concellos, e hai bastantes cousas que
que efectivamente aínda non están moi avanzadas. Polo tanto, nos abstemos, pero con esa idea, respetando que, de momento, hai concellos gobernados polo Partido Popular e nos que o Partido Popular tamén está na oposición, de que aínda non o decidiron e tampouco queremos condicionar esa situación, esa axenda. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Castiñeira. Don Efrén, renuncio ao turno. Moitas gracias. Doña Pilar. Pois, gracias de novo, señor presidente. Como vostede sabe, señor Castiñeiras, porque foi dito aquí, e vostede mesmo creo que o repetiu, a rede está en creación. Polo tanto, a rede está en creación. Polo tanto, neste momento que toca é sumarse. Vostedes, desde o ámbito local, no que gobernan en moitos dos concellos desta provincia, saberán se queren adherirse ou non. Nos, dende logo, como institución provincial, así o decidimos, e creemos que se van a ofrecer ferramentas aos gobernos locais. A Deputación de Lugo é un goberno local. Non intente vostede derivar isto a un debate interesado, poñendo xa en riba da mesa unha pedriña como dicindo que teremos que facer un traballo extraordinario para os concellos. Os concellos que queiran estar nesta rede teñen posibilidade de adherirse. A Deputación vai estar aí e vai a traballar en colaboración con todas aquelas entidades do país que decidan sumarse, ao igual que estamos facendo na rede de destinos turísticos intelixentes, que, por certo, xa nos ten aportado algún fruto. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Señor Castiñeira, que interviene. Moi ben, renuncio ao turno. Moitas gracias. Sometemos entonces a votación este segundo punto da orde do día, que é a proposta para a solicitude de adhesión á rede de entidades locais para desenvolver os ODS da Axenda 2030. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 11 abstencións. Queda, por lo tanto, aprobada esta proposta. Pasamos ao punto 3 da orde do día, que é proposta de modificación do Regulamento Orgánico da Diputación Provincial de Lugo, proposta por Secretaría. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminada en la misma Comisión Informativa de Asuntos del Pleno correspondiente al día 25 de junio y la propuesta está dictaminada favorablemente para elevarla al Pleno para su aprobación si procede. Moi ben. Pois, para expoñernos en que consiste esta proposta que nos propón a Secretaría, ten a palabra polo Goberno don Pablo Rivera Capón. Moi bons días a todos, moitas grazas, señor presidente. Vou a tratar de ser breve porque o que traemos é aquí unha proposta de modificación do regulamento orgánico para unha cuestión moi técnica, moi concreta. Como ben saberán, no capítulo 6 do regulamento orgánico aparece recollido nos artigos do 125, do 122 ao 125 o procedimento de elaboración das actas dos órganos colexiados e das resolucións de presidencia, así como a súa transcripción aos libros de actas, ca irrupción da Lei 39 de procedimento administrativo, da Lei 40 de réxime xurídico das administracións públicas e co decreto 24/2018 da Vicepresidencia da Consellería de Xustiza e Presidencia da Xunta de Galicia, pois recomendan a paulatina incorporación dos medios electrónicos, o deseño e a implementación de medidas no ámbito digital, a paulatina digitalización dos medios electrónicos. Creo que se ten feito un bo traballo neste sentido nesta institución, infraestructuras que permiten, pois, de algunha maneira, poder transmitir os plenos de maneira telemática, que permitiron teletraballar o 80% da plantilla da institución, así como outra serie de medidas que facilitan e incluso melloran a transparencia desta administración pública. Por eso, pois, traemos esa modificación. Lóxicamente, no regulamento actual non estaban a irrupción, non aparecía a irrupción dos medios digitais, e o que se fai é, no artigo 122 en concreto, incorporar o concepto de videoacta, que a pesar de que os vídeos xa se transmiten en streaming e aparecen en directo, quedan nun repositorio, pois incorpora un mecanismo, un sistema moitísimo máis avanzado que hai actualmente, que permite indexar e darlle unha validez legal ao libro de videoactas, así como tamén o libro de actas da Xunta de Goberno e o libro de actas das resolucións de presidencia. Finalmente, isto aparece no 122 ou 124, no 125 se incorpora a mención a ese decreto que facía referencia da Xunta de Galicia. En segundo lugar,
E, definitivamente, o que teremos hoxe aquí é unha proposta para que se aprobe. É necesario a maioría absoluta dos membros da corporación e, polo tanto, a súa exposición pública. Pasados 30 días se levará a súa aprobación definitiva se non hai alegacións. Este é un pouco o resume da cuestión que se propón hoxe. Moitas gracias, don Pablo. Señor Castiñeira. Gracias, señor presidente. Perfectamente explicado polo concelleiro Rivera e, polo tanto, nos temos pouco que engadir. É unha cuestión técnica de secretaría e, dende logo, tratar de adaptarse ás novas situacións que nos dá isto, ás novas tecnoloxías. Costou que o Goberno accedese aos plenos telemáticos, recorde, casi o instamos 3 veces, para que o fixera como unha cuestión xa prácticamente normal. Ao final foi normal, chegamos a facer 2 plenos telemáticos, pero sí que teñen que recoñecer que lles costoulles, verdadeiramente, había unha desconfianza no equipo informático da Diputación de Lugo, que, dende logo, fixo un traballo absolutamente extraordinario. Non é fácil poñernos de acordo a todos nas nosas casas, pero creo que demos un bo exemplo. Tamén o teño que felicitar nese caso, porque vostede é o presidente, ao final tuvo esa valentía, pero, dende logo, costoulles un poquinho. Pero benvidos ás novas tecnoloxías, de todas formas, dende logo, simplemente é unha pequena anécdota, non? Isto é unha cuestión técnica únicamente e, polo tanto, vamos a votar a favor. Moitas gracias, señor Castiñeira. Don Efrén, quere intervir? Non, nada que engadir, que explicou moi ben o compañeiro Pablo, unha cuestión técnica e incluso me atrevería a dicir que de sentido común, non, con as novas tecnoloxías, polo tanto, a favor. Moitas gracias, don Efrén. Don Pablo, quere intervir? Eu, sin ánimo de polemizar, porque non se trata deso, queda claro que é unha proposta técnica, pero, costar non costou nada. Estupendo, pois estamos todos de acordo, moito mellor, non consumamos máis tempo. Sometémolo a votación. Votos a favor desta proposta de modificación do Regulamento Orgánico da Diputación Provincial de Lugo? Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Gracias a todos os compañeiros e compañeiras. Pasamos ao punto número 4, que é unha proposta de aprobación se procede en relación coa solicitude do Concello de Ovaladouro para ampliar o uso e destino dos terreos adquiridos ao beiro do Plan Único de 2017, investimento número 250, denominada adquisición de terreo para o desenvolvemento de actividades económicas e industriais municipais. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión de Asuntos del Pleno correspondiente al día 25 de junio y el dictamen es favorable a la propuesta presentada para su elevación al Pleno para su aprobación, si procede. Moitas gracias, señora secretaria. Vai haber algunha intervención neste punto? Non hai, por lo tanto, sometemos a votación. Moitísimas gracias. Votos a favor. Unanimidad. Aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto 5 da orde do día, que é proposta da aprobación se procede en relación coa solicitude do Concello de Oincio de modificación / sustitución de investimento incluído no Plan Único de Cooperación cos Concellos 2019 e aplicación de remanente. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión de Asuntos del Pleno correspondiente al 25 de junio y el dictamen es favorable a la propuesta presentada para su elevación al Pleno para su aprobación, si procede. Moitas gracias, señora secretaria. Alguna intervención aquí? Moi ben. Pois sometemos tamén a votación. Votos a favor. Unanimidade. Queda aprobado tamén por unanimidade. Ben, pasamos ao punto 6 da orde do día, que son alegacións presentadas á modificación do orzamento da Diputación 2020 vía suplemento de crédito e a aprobación definitiva da mesma se procede. Aquí supoño que se vai haber debate. Entonces, a compañeira que leva este asunto por parte do Goberno, a concelleira de Facenda, doña Mayra, ten a palabra para expoñernos en que consiste esta proposta. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, señores deputados e señoras deputadas. Na sesión extraordinaria celebrada o 26 de maio do 2020,
O Pleno da Deputación Provincial de Lugo adoptou o acordo de aprobar inicialmente unha modificación de créditos baixo a modalidade de suplemento de crédito para a cobertura de determinados gastos aos que se pretendía dar cobertura neste exercicio por entender que era necesario afrontalos dun xeito inmediato para atender ás necesidades específicas. Esta posibilidade de modificación presupuestaria é froito do esforzo de xestión e da decisión firme de colaborar na medida do posible coa dinamización da actividade económica na nosa provincia, que redundará de xeito seguro nunha mellora na calidade dos servizos prestados aos concellos e nunha mellor atención aos nosos veciños. Entendemos que non se pode ter recursos ociosos mentres os veciños e veciñas da provincia teñen necesidades, que estas actuacións pretenden precisamente mitigar. As circunstancias expostas reflicten o carácter urxente e que non se poida adiar a súa execución a exercicios orzamentarios posteriores. O contexto actual, enmarcado na crise da COVID-19, afóndase cabe nesa necesidade. Sabido é que, pese que no momento da aprobación inicial xa se destinaba unha cuantía importante ao gasto relacionado coas transferencias a concellos e de apoio aos sectores máis afectados pola evolución das consecuencias económicas derivadas da crise sanitaria, a variabilidade da situación provoca que estimáramos conveniente presentar esta alegación que se propón para a súa aprobación, que precisamente o que considera máis axeitado é destinar un maior crédito ás axudas relacionadas co medio ambiente, a igualdade, o benestar social, a ensinanza universitaria, a promoción turística e o desenvolvemento empresarial, todo elo para garantir e dar cobertura aos sectores máis castigados por esta pandemia sanitaria. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Polo Grupo Popular ten a palabra o señor Poi. Gracias, señor presidente. Buenos días. Presentan vostedes a este pleno un proxecto de orzamentos no seu momento. O señor presidente logo presenta unha modificación do proxecto de orzamentos vía suplemento de crédito. O 19 de xuño presenta unha alegación á modificación do proxecto de orzamentos. Onte mesmo presentan vostedes unha nova redacción da alegación da modificación do proxecto dos orzamentos. Ningunha desas partidas, por moito que se insista nelo, parece estar pensada para afrontar a realidade do COVID-19. A min é un pouco ilóxico pretender que facer reformas no Pazo, por exemplo, ten relación co COVID-19, será relación co pésimo mantenimento das instalacións deportivas. Por certo, xa lles vou adiantando que, na miña opinión, que evidentemente é solamente a miña opinión, 10.000 euros para todo o traballo que ten o señor Castro pendente no Pazo e nos seus anexos, unha de dúas, ou vai facer como sempre, non tocar o traballo nin de leixos, ou vai ter que pedir máis cartos. Vostede, na súa tometina de costume, seguramente atopará verbas distintas para describir esta situación, pero o certo é que todas estas correccións, alegacións, novas redaccións e modificacións do proxecto dos orzamentos non son máis que o reflexo dun mal plantexamento, dunha escasa previsión e da nula coordinación propia dos bipartidos de esquerdas. Gracias. Moitas gracias, señor Poi, pola súa brevedade e a súa concisión. Eu agradezco enormemente. Señor Efrén, don Efrén Castro. Sí, ben, eu vou tratar de ser breve e conciso. Algunhas das afirmacións que fixo o señor Poi eu creo que son atribuíbles á súa falta de experiencia en xestión, porque redactaron un orzamento, un documento vivo e pasan todas as administracións, modificacións e cambios durante o ano, pois é algo común nesta institución, nalgún concello e en gobernos autonómicos. Polo tanto, bueno, demostra a súa inexperiencia, non pasa nada, todos temos que aprender. Despois, bueno, que fale das instalacións deportivas, o Partido Popular, cando a Diputación, sin ser o seu cometido, está a cubrir a falta de instalacións deportivas que hai nesta provincia, e noveadamente e máis agudizadamente na cidade de Lugo, pois, home, cando a Xunta faga a inversión que debería facer e construya instalacións, pois, o mellor esa crítica podemos ya comprar, pero, home,
que lle acusa a Diputación cando vostedes non teñen ningunha, non fan ningunha inversión, nin na cidade de Lugo, nin en toda a provincia, e hai moitísimas necesidades. E a vostedes cheganlles. E ahora salta con eso. Home, sean serios, polo menos nas críticas, e deberían aplaudir o esforzo que fai esta Diputación, non agora, que non me estou botando eu flores, durante todo o tempo en cubrir as eivas que outras administracións teñen a competencia. Polo tanto, nós moi orgullosos do que fai a área de deporte agora, na legislatura pasada e nas anteriores. Eu diríalle que vayan tomando nota, se saben que hai eivas nas instalacións deportivas, que lle digan aos seus compañeiros, pase que ahora xa vai chegar tarde porque xa vai haber un goberno que invirta no deporte de verdade. Gracias, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Doña Mayra, segundo turno. Moitas gracias. Mire, nós temos claro o que necesitan a nosa provincia, o que necesitan os nosos veciños. Cando vostedes dicen que isto é un mal plantexamento, eu o que lle podo dicir é que precisamente co noso plantexamento o que fixemos foi adiantar un mes, porque hoxe traemos a este pleno a aprobación definitiva que dá a súa publicación no boletín oficial da provincia e este diñeiro pois xa estaría a disposición dos concellos e do tecido pois tanto empresarial como asociativo da nosa provincia. De outra forma, pois esperásemos a ter un maior nivel de concreción pois de esas partidas, aínda estaríamos agora coa aprobación inicial, teríamos que esperar un mes da fase de exposición ao público e estaríamos retrasando desta forma pois que o diñeiro chegase con maior axilidade, que é o que pretendemos. Obviamente, como decía pois o compañeiro Efrén, se producen modificacións de crédito durante todo o ano en todas as administracións, porque, dende logo, pois, o orzamento é un documento, unha previsión inicial, que evidentemente varía ao longo do ano. Nós non sabemos que íbamos a ter esta crise sanitaria, igual que non sabemos o que pode suceder en setembro. Polo tanto, é moi común, é moi frecuente en todas as administracións públicas que durante o exercicio pois se produzcan modificacións orzamentarias. Neste caso, o que estamos a facer é precisamente pois adiantar un mes, como lles decía. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Señor Poi, segundo turno. Gracias, señor presidente. A intervención da diputada dona Mayra pareceme moi aceptable nos termos, nas formas, na concreción. Podería discutir algunha das cousas que dixo, pero, bueno, non o vou facer, tampouco plan de polemizar neste asunto. Con respecto ao señor Castro, é certo que eu non teño tanta experiencia como a il, por iso non levo a uns plenos cousas como nacionalizar e a outros voto a favor de privatizar no meu concello. E con respecto aos temas das instalacións deportivas, xuraría que a Xunta non pode construir nada mentras os concellos non poñan terreos a disposición e que nesta mesma Diputación aprobamos fai non tanto tempo como para que se esquecera unha proposta para construir un pabellón novo na cidade de Lugo e non teño moi claro se fixo algún tema ao respecto, ou avanzou algo, ou se puxo en contacto con alguén, ou fixo algún movimento. En todo caso, en galego mercamos, non compramos. Menos defender o galego nas palabras e nos xestos e un pouco máis de falalo con corrección. Gracias. Moitas gracias, señor Poi. Señor Castro. Pouco que decir máis. Non sei se o que quere decir o señor Poi que a Xunta está disposta a invertir en instalacións deportivas nos concellos e os concellos non se enteraron. O mellor, non sei, aquí hai moitos alcaldes, sería raro, porque eu podo traer un listado de concellos que cederían os terrenos e o que fixera falta, pero o que reciben é un non da Xunta, porque non hai un duro para instalacións deportivas. E non ven de agora, ven dos 11 anos de goberno Feijóo. Polo tanto, non sei se é o que quixo decir ou non, pero pareceríame raro que se a Xunta está disposta a invertir, os concellos se neguen, porque eu ese caso non o vi nin en deportes nin en ningunha outra cousa. Moitas gracias, señor Castro. E xa ten un turno de peche dun minuto, doña Mayra.
pouco máis que engadir, que simplemente pois o que se presenta pois é precisamente para poñer canto antes este diñeiro a disposición dos veciños da nosa provincia e dos concellos para que poidan, pois, entre todos, atender as necesidades dos lucenses. Moitas gracias. Dá gusto cando os debates son así rápidos e transparentes, non? Bueno, pois metemos a votación este punto número 6, que é alegacións presentadas á modificación do orzamento da Deputación 2020 vía suplemento de crédito e aprobación definitiva da mesma se procede. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 11 abstencións. Queda, por tanto, aprobado. Punto número 8. Moción do Grupo Provincial Socialista sobre a mellora das residencias da terceira idade. No, presidente. Se me salto 7. Sí, ten razón. Sí. É que comíamos tan deprisa a velocidade que ten. Ten unha inercia, verdad? Bueno, pois punto 7, efectivamente. Proposta de Goberno para reclamar á Xunta un plan de reactivación para o sector audiovisual galego. Para expoñer esta iniciativa por parte do Goberno, ten a palabra doña Pilar García Porto. Ben, gracias, señor presidente. Nos últimos anos, o sector audiovisual galego acadou un importante crecemento, tanto no que se refire ás cifras económicas, tamén ás de xeración de emprego e tamén á capacidade para xerar cultura, acadar mercados de proxección internacional. O talento dos creadores e creadoras galegos e galegas e a súa profesionalidade neste sector teñen permitido aproveitar no seu favor as novas dinámicas de consumo de produtos audiovisuais derivados da generalización das novas tecnoloxías e as novas plataformas de televisión. Da man dos nosos actores e actrices, de produtores, de guionistas, de directores, en definitiva de todo o conxunto de traballadores e traballadoras do sector, os documentais e a ficción galegos, en forma de longametraxe ou series por capítulos, triunfan hoxe nun mercado global. Por poñer só algúns exemplos ligados á nosa provincia, o talento dos irmáns Coira atópase detrás da exitosa serie Hierro. Lugo é tamén unha presencia constante en O sabor das margaridas, a primeira serie rodada en galego que chega á plataforma Netflix, serie que foi subtitulada en máis de 30 idiomas e que acadou un especial seguimento en Irlanda e Gran Bretaña. Non podemos pasar sin falar do talento de Oliver Laxe e o seu equipo que levou a beleza dos Ancares e a vida rural galega ao triunfo no Festival de Cannes e nos pasados premios Goya. Talento que, por certo, a Xunta de Galicia, lamentablemente, non lle soubo recoñecer nas medallas Castelao deste ano. Pelerinaxes, Gaita Films, produtora afincada en Meira, que acadou o éxito con Dous, e outras moitas das que poderíamos falar, ademais de todos aqueles que se achegan á nosa provincia a gravar nas magníficas paisaxes que temos. Esta boa marcha que ten o audiovisual galego viuse interrompida pola pegada do COVID-19, que obrigou a paralizar dun xeito completo as rodaxes en marcha e atrasar, sen unha data clara de comenzo, os proxectos pendentes. O custo económico dos investimentos perdidos e dos atrasos súmase o incremento nos custos que as novas medidas sanitarias incorporan ás rodaxes. Por iso, o sector audiovisual ten reclamado das autoridades autonómicas medidas que axuden a paliar estes efectos negativos, a recuperar ou a paliar tamén as perdas e reactivar as rodaxes na nova normalidade. A principios do mes de maio, vimos como a Xunta de Galicia presentaba o seu plan de reactivación dos sectores cultural e turístico fronte aos efectos derivados do COVID-19. O plan recollía, segundo a propia Xunta, un 70% das 170 medidas aportadas por profesionais dos sectores cultural e turístico ao longo de 65 reunións. Pero, como doita suceder, as cifras que presenta a Xunta de Galicia son a cortina de fume que agocha unha realidade ben diferente. Así, diferentes colectivos do mundo cultural acusaron as medidas xenéricas e o plan no seu conxunto, primeiro,
de esquecer as necesidades doutros sectores turísticos que van máis aló do Camiño de Santiago e o Xacobeo 2021. E segundo, de xerar sinerxias e complementariedade. Ao revés, un plan deseñado pola Xunta que quería dividir os profesionais e as empresas. En ningún momento creaba esas sinerxias positivas que se complementasen. No que fai o sector audiovisual, no tocante a este sector, o plan de reactivación da Xunta ten xerado un rexeitamento prácticamente unánime, como quedou recollido no documento asinado polas asociacións máis representativas do sector en toda Galicia. Fálolles da Asociación de Actores e Actrices de Galicia, Academia Galega do Audiovisual, Asociación Sindical Galega de Guionistas, Asociación Galega de Produtoras Independentes, Asociación Galega de Profesionais da Dirección e a Realización, a Coordinadora Galega de Festivais de Cinema e o Clúster Audiovisual Galego. Todos eles rexeitaron o plan da Xunta porque o seu xuízo non recollía ningunha das medidas propostas. Presentaba únicamente como novidades liñas de subvención xa existentes e amosaba un descoñecemento das cifras reais do sector audiovisual galego. Nese comunicado, estes colectivos reiteraban a necesidade de artellar un fondo de rescate para compensar perdas nas rodaxes interrompidas e na distribución de filmes, novas axudas para compensar o custo económico, para adaptar as rodaxes ás novas condicións sanitarias e tamén a creación dunha Film Commission galega para deseñar políticas que consoliden a Galicia como un estudio de grabación de rodaxe capaz de atraer proxectos internacionais. Por certo, a Generalitat de Cataluña e o Goberno vasco, o que tanto lle gusta semellarse a Feijóo, teñen asinados convenios para o subtitulado de series de éxito. Por que a Xunta de Galicia non ten firmado aínda este tipo de convenios coas grandes plataformas? Polo que lles acabo de dicir, traemos a este pleno esas propostas que recollemos saídas das que facían os colectivos e que lle fixeron chegar á Xunta de Galicia, que non quixo recoller nese documento e que nos gustaría contasen co seu apoio para seguir defendendo e apostando por un sector que vai en aumento, que xera economía e que del se desprenden moitos postos de traballo na nosa comunidade e de forma singular na nosa provincia. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Polo Grupo Popular ten a palabra don Agustín Bamonde. Despois. Usted non se preocupe, usted ten a palabra, se quere intervir, e se non quere intervir, renuncie e ya está. Don Agustín Bamonde, mire, déixeme que o pleno dirixa eu. Por lo tanto, a proposta de goberno, esta vez a expón o Grupo Socialista, expuxa a señora Porto, outra vez expondrá o señor Efrén, en todo caso, iso compete a quen dirixe o órgano, neste caso a miña persona. Por lo tanto, se vostede quer renunciar ao turno, non hai ningún problema, pero ten agora a oportunidade de falar. Se non, non a terá, e non é culpa miña. Así que, por lo tanto, ten a palabra por un tempo de 6 minutos. Non procede, señor Castiñeira. Non hai debate. Non hai orde, non hai desorden. Onde ve usted o desorden? Non hai desorden. Señor Castiñeira, xa está, non hai debate, porque non hai desorden. Don Agustín, ten a palabra. Señoras e señores deputados. A verdade é que todos estamos de acordo en que o sector audiovisual ten unha trascendencia extraordinaria para Galicia pola afirmación da identidade, a defensa das súas tradicións, da lingua, a innovación tecnolóxica que representa e o importante sector industrial que move. Polo tanto, o lóxico sería que, cando se presenta unha iniciativa de apoio a ese sector, se acadara facilmente un acordo unánime ao respecto. Pero que ocorre? Ocorre, e agora mesmo o acabamos de ver coa decisión do señor presidente, que vostedes son uns grandes distorsionadores da realidade, uns grandes fabuladores. Utilizan a bella táctica de distorsionar a realidade
para traer a colación non un plan de apoio ao sector audiovisual, sino un plan de confrontación. Un plan que trata de tapar as súas carencias en relación coa actuación respecto do COVID, como xa fixeron no pleno pasado, co plan de reactivación tanto de Lugo como de Galicia. Cunqueiro, que era un gran fabulador, decíase del que nunca se sabía cando contaba verdades falsas ou cando contaba mentiras certas. E a vostedes tamén lles gusta moito disfrazar a realidade. A verdade que nunca se sabe se son ovellas disfrazadas de lobos ou lobos disfrazados de ovellas. O que ocorre é que, no caso de Cunqueiro, era imposible distinguir hasta onde chegaba a fabulación. En cambio, no caso de vostedes, hai algo moi claro, moi certo, que é que sempre se confunden de disfraz. Cando teñen que ser pacíficos, acougados, remar cos demais na defensa dos intereses de Galicia, normalmente aparecen como lobos feroces, o que lles pasa cada vez que teñen relación coas actuacións da Xunta de Galicia. En cambio, cando deberan de ser lobos feroces na defensa desos intereses de Galicia, aparecen como apacibles ovellas no prado do goberno. Por exemplo, cando lles preguntan de Alcoa ou cando lles preguntan da central térmica das Pontes. Está claro que a vostedes non lles gusta o plan de reactivación do sector turístico e cultural elaborado pola Xunta de Galicia. Non só non lles gusta, sino que tratan de desvirtualo por completo. E miren vostedes, o plan da Xunta, claro que é, como non vai a ser, susceptible de mellora, pero é un plan que tamén ten virtudes importantes. Galicia foi a primeira comunidade que aprobou un plan destas características, con moita antelación, por certo, ao Goberno central. Un plan elaborado con un consenso social moi amplio. 65 encontros con 231 axentes sectoriais, 170 propostas, das que o 70% delas foron incluídas no plan. 147 medidas que buscan o mantemento do emprego, a reactivación económica e a inxección de liquidez. Non é un plan pechado, é un plan que foi elaborado, concebido como un plan de choque para dar resposta inmediata a unha situación de emerxencia, pero que, lóxicamente, debe de ser complementado e debe de ser mellorado. A propia Xunta de Galicia así o fixo e da asignación inicial de 20 millóns de euros pasou á actual de 50 millóns de euros. É un plan mellorable. É lóxico que o sector teña demandas ao respecto, pero dúas precisións. Hai que adecuar as actuacións aos recursos dispoñibles. O propio Goberno central, nos seus plans de reactivación para a loita contra o COVID, se está atopando coa reivindicación e a reclamación de todos os colectivos afectados en demanda de máis recursos. Esta propia institución tamén tuvo que escoitar as reclamacións de moitos alcaldes, de moitos concellos do propio Grupo Popular, demandando máis recursos para reactivar esa economía. Lóxicamente, hai que actuar en función dos recursos. E, por outra parte, o plan da Xunta pode ser un punto de partida, pero, evidentemente, non é tampouco un plan para resolver os problemas de conxunto do sector que necesitan seguramente un debate moito máis amplo do que este plan representa, porque aparte de todas esas medidas ás que se fai referencia na iniciativa, que son medidas plantexadas polo sector, pois lóxicamente habría que abrir un debate máis amplo sobre cuestións trascendentales. Por exemplo, as vías de financiación e de supervivencia do propio sector, máis aló da financiación a través de subvención das administracións públicas, a creación e consolidación de unha auténtica actividade industrial ao rededor deste sector audiovisual. E non me digan que vostedes recollen as iniciativas do sector. Non, vostedes o que fan é aproveitar as reivindicacións do sector para facer un plan de confrontación e de loita contra a Xunta de Galicia, para tapar as carencias que vostedes teñen na actuación co COVID, que a única que fixeron polo de agora é a do plan único. Polo tanto, se vostedes queren
facer unha declaración conxunta de apoio ao sector para paliar as graves consecuencias do COVID en un sector que foi o primeiro que tuvo que pechar, que é dos últimos, que seguramente se abrirá e que ten danos moi importantes, aí terán o noso apoio. Pero se o que queren é confrontar, pelexar coa Xunta de Galicia, pois, como decía aquel humorista, ir paná non merece a pena e nosotros, en ese caso, estaremos en contra desta iniciativa que propoño. Moitas gracias, señor Bamonde. Señor Castro, seu turno. Bos días, señores deputados e señoras deputadas, señor presidente. Bueno, é raro que confronten así co sector audiovisual, por o que vin, gustalles facer así películas ou teatreo, incluso con unha cousa tan nimia como o turno de intervención, pero, bueno, señor Bamonde, dícenos unhas cousas que son moi complexas de que a xente comprenda. Fala de un montón de reunións co sector, que eu non as dubido, eu non digo que non se produciran, pero reuníronse, e en canto presenta a Xunta non tarda ningún día o sector casi co completo en salir a decir que non se contemplaron as peticións que facían. Ustedes podelle comprar que se reuniran, pero ou non se reuniron con o sector ou non lle fixeron nin caso, porque a min a telepropaganda da Xunta, salindo que o 70% das propostas están incluídas, home, eu fíome moito máis, pero moito máis, do que os axentes sociales de calquer sector, en este caso, do sector audiovisual. E vostedes, a dereita, e moitos máis, agora os seus socios de goberno, sempre miraron con recelo o sector audiovisual, con ese rollo de chamarlle rojos, non sei que, sempre os miraron con recelo, e non son os seus amigos, e nunca traballaron por eso. E, ademais, hai outra cousa que lles molesta. Hai moitos países que aproveitan o sector audiovisual, entre eles Estados Unidos e outros moitos, para marcar país, para atraer turismo e para xenerar economía. E vostedes eso, ideolóxicamente, non é o que máis lles gusta. Entón, claro, danse aí varios choques. Non son os seus amigos, moito menos non son os seus amigos dos seus compañeiros de goberno, que xa os tildan e os insultan públicamente en calquera actuación, e, polo tanto, confrontan. Non é este goberno da Diputación o que confronta con a Xunta de Galicia. É o sector audiovisual que lles está dicindo que non están tomando as medidas adecuadas para salvar o sector. Non somos nós, non nos inventamos nada. Aquí facemos de altofalante das reivindicacións do sector. E vostedes non o escoitaron, poderonse reunir. Pero reunirse con alguén e non escoitalo eu mesmo. De que vale que presumiran deso? Entón, claro, vostedes sempre van millor con outros sectores que son máis amigos dos seus gobernos. E a confrontación é o presidente da Xunta o que confronta co sector. É a Xunta de Galicia que o abandona. Non tremos nada aquí. É unha reivindicación que fixeron pública e que nos piden aos grupos que a transmitamos e que loitemos para que a Xunta de Galicia se escoite. O sea, que non veñan aquí. Claro, vostedes prefieren que pactemos unha declaración que todos somos moi buenos e que vamos salvar al sector. Pero o que é verdade é que vostedes están gobernando na Xunta de Galicia e non o fixeron. E a oposición ten que defender os sectores productivos deste país. E un con moito futuro é o sector audiovisual, que está medrando moitísimo e que estamos sendo punteros a nivel mundial en creación. E vostedes non están á altura. Non veña con que vimos aquí a confrontar. Confrontan vostedes con o sector. Pero, claro, eu entendo que con o estilo de telepredicador do presidente Feijóo, que ustedes se creen as homilías, pero a xente non já se está comprando. E nós, tanto o BNG como o PSOE, pois temos que levar a voz desos sectores e dicirlles, mire, vostedes están moi contentos con o documento ese de que moi ben, pero o sector non o aceptou. Por lo tanto, traballen para salvar os sectores productivos de Galiza, que non o están a facer. Gracias, señor presidente. Moitas gracias, señor Castro. Señora Porto, segundo turno. Ben, non é que a nós non nos guste este plan que presentou a Xunta e que non cubre as necesidades do sector audiovisual, e é unha lástima que vostedes aquí, igual que lle acontece á Xunta de Galicia, o señor Feijóo, non sepan ou non queiran
escoitar a este sector, neste caso, porque non somos nós, repítollelo, é o sector audiovisual. Vostede o acaba de dicir. Case que 200 propostas, o 70% aceptado e ningunha soa do sector audiovisual aceptada. Iso é o consenso do que presumen. Eu o certo é que non acabo de entendelo. E o certo é que vostede nos di que hai que facer o que hai que facer para apoiar o sector. Téñeno clarísimo, acabo de dicir aquí, señor Bamonde. Pero nin apoian claramente, abertamente a proposta que recolle o testigo e as necesidades do sector audiovisual prácticamente na súa totalidade, nin o fixo o seu partido á fronte da Xunta de Galicia durante 11 anos que levan gobernando. Eu supoño que, claro, vostedes estarían máis cómodos hai uns anos, cando as produtoras, os guionistas, os directores, os actores e as actrices só contaban ca TVG como canle no que dar saída ao seu talento. Unha canle que era un réximen posto ao servicio dun imaginario dun partido único, unha concepción do audiovisual como unha ferramenta política na que se reflexaban as historias dunha Galicia acorde cos criterios do Partido Popular, no que atopaban unha vía de chegada ao público para comunicar única e exclusivamente a mensaxe que a vostedes lles interesaba. E os proxectos que non se acomodaban a esta fórmula, a súa visión como partido, eran rexeitados ou quedaban no limbo. Agora, claro, hai unha nova situación, hai un mercado libre, hai un mercado profesional, hai un mercado aberto, e os profesionais pídenlle ao Partido Popular, que é quen estivo gobernando durante estes anos na Xunta de Galicia, axudas e apoios establecidos con criterios profesionais. E vostedes, o Partido Popular, non lles dan resposta, simplemente porque non lles interesa. Esa é a realidade, a verdade sobre as súas políticas reflexadas neste documento do audiovisual galego. Poderíamos entrar en moitos detalles. Na páxina 44, onde din que o que hai que facer é pospoñer as accións que se iban a desenvolver. Claro, de marzo pasa a outubro. E o de outubro que pasa? O 21. E se volve o COVID xa non hai 21. Temos que ser máis rigurosos con todo o que facemos. E non vender fume, ou igual que fixeron co Plan Ribeira Sacra. O que teñen é que desenvolver novas políticas adoptadas ás novas necesidades e aos novos tempos. E non o fixeron durante estes 11 anos de goberno. Moitas gracias, señora Porto. Don Agustín, segundo turno. Pois, seguindo a orde de intervención, señor Castro, permítame decirlle unha cousa. Dice vostede que nosotros consideramos roxos os señores e señoras do sector audiovisual. Bueno, eso dice vostede, non o digo eu. Nosoutros non facemos cuestión ideolóxica do sector. Non facemos cuestión ideolóxica por elemental respecto á propia pluralidade do sector en cuestión, donde os profesionais que o compoñen teñen liberdade para ser roxos, para ser azuis, para ser arcoíris, para manifestar as súas ideas en absoluta liberdade. E facémolo tamén por respeto a un sector que ten como bandeira a creación. Señor Castro, sabe vostede perfectamente que a creación é independente da adscripción persoal das persoas que a levan a cabo. Polo tanto, nosotros non falamos, en este caso, de colores. En canto á intervención da voceira socialista, recordarlle, señora Porto, aquelo tan antigo de que nada es verdad ni es mentira, todo es según el color del cristal con que se mira. Dicen vostedes que nosotros confrontamos co sector, dicen vostedes que o sector se enfada con nós. Señora Porto, vostede ve a palla no ollolleo e non ve a viga no propio. O plan da Xunta é moi anterior ao plan do Goberno Central. O plan do Goberno Central, elaborado con bastante retraso despois das durísimas críticas recibidas polo propio sector, é un plan pobre, é un plan miserable, é un plan que foi acollido tamén con multitud de críticas polos propios sectores culturais afectados polo mismo. Un plan con un investimento bastante menor proporcionalmente falando que o da Xunta.
Un plan que, máis que inversións reais, o que fai é adoptar medidas de financiación. Un plan centrado únicamente no apoio ás grandes industrias culturais. Pero, permítame, para facer a crítica ao que vostede me dice, que non utilice as miñas propias palabras. Utilizo as palabras de un profesional dese sector, moi coñecido, Juan Echanove, que decía aquilo de que el que no defiende el sector y el que no conoce ese sector, ese que se quede en el camino. Non eran palabras dirixidas ao Conselleiro de Cultura nin ao presidente da Xunta de Galicia, eran palabras dirixidas ao ministro de Cultura, eran palabras dirixidas ao goberno socialista. Señora Porto, aplíquese o conto. Se non coñecen o sector, se non se implican no sector, quédense no camiño. Eu insisto, perderon vostedes unha oportunidade formidable de poder mostrar o apoio ao sector audiovisual con un plan de recuperación que sexa un plan de consenso, un plan de apoio. Queren vostedes únicamente enfrentarse á Xunta de Galicia e queren vostedes tapar a miseria da súa propia actuación na reactivación respecto do COVID, que se reduce únicamente ao plan único, donde, por certo, fan o vello truco de que vostedes financian e os concellos pagan. Mais nada, moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, señor Bamonde. Señor Castro, segundo turno. Si ben, señor Bamonde, home, o sectarismo da dereita e da ultradereita é que é público. O sector leva recibindo insultos, ao mellor non directamente do Partido Popular, pero si do seu entorno e si moi claramente dos seus socios de goberno no Estado español. Insultos directamente, porque para min Roxo non é un insulto, eles digno despectivo, pero titiriteros, todo eso é público, non é que o señor Efrén Castro diga que pasou, é que fanno diante de cámaras e micrófonos, entón, pois non me inventei nada. Despois, o sectarismo da Xunta tamén é público. Pódeme decir cantos vernes negros levan os traballadores da CRTVG e acusándoos de sectaristas ideolóxicos? Pois eso aplícano a todo na política da Xunta de Galicia. Non me veña dicindo, non, que veño dicindo que a Xunta é sectaria. Pois é que é en todo, en todo. É hasta no máis sagrado que son os medios de comunicación pública e teñen os traballadores en guerra. E despois pásalles con todo. Pasoulles tamén no plan co sector cultural. Dicen que se reuniron tal e presentan un plan que só axuda a unha pequena parte que curiosamente son os seus amigos e olvídanse dos pequenos e dos que poñen os medios técnicos. Sempre lles pasa, e nesto é o mismo. Fan unha propaganda, como teñen a Televisión de Galicia e tal, sale ali o telepresidente, que bueno somos, fixemos un plan excepcional, pero despois resulta que o sector non lle lo compra. Sí, que pasa? Que o sector son todos do Bloque Nacionalista Galego, do PSOE, de que son? O sector porque confronta ca Xunta? Explíquennelo, porque se lles gustara a proposta, créanme que iban salir aplaudindo. Pero se protestan é porque non soluciona os problemas. Adiar o traballo non soluciona os problemas. Que pasa durante esos meses? Que pasa cos que non teñen ERTES? Que pasa? Como solucionamos o sector? Díganlo claramente, vostedes só gobernan a golpe de publicidade, de maniobras publicitarias vacías e despois teñen que salir os axentes sociais a criticalos. E nós, como partidos políticos, temos que estar de lado deles, porque ademais teñen razón. Vostedes só lles gusta salir ao lado dos éxitos e facerse unha foto bonita e o telepresidente, pero agora de traballar. E porque non a proposta do sector audiovisual galego, fálame de Juan Echanove e do ministro, estamos falando do sector audiovisual galego, terán que gobernar. Eu podo compartir con vostedes cousas que fai mal o Estado español, pero por que sacan sempre eso? Para tapar o que fai mal o presidente da Xunta? Home, eu creo que quen ten que defender o sector audiovisual galego é a Xunta de Galiza, pero xa sei que vostedes lles gusta máis. E que me cita Juan Echanove, non creo que sea Juan Echanove o que mellor conoce o sector audiovisual galego. O mellor hai persoas neste país que traballan nele e que o conocen mellor que Juan Echanove, que non teño nada en contra dele. Pero póñanse a traballar e a defender todos os sectores productivos deste país. Moitas gracias, don Efrén. Ten un turno de peche do minuto doña Pilar García Porto. Ben, a verdade é que a intervención do señor
Bamonde non sorprende porque pretende, como sempre, poñer o punto de mira en varios obxectivos, todos eles diferentes, daquel que é o obxecto de debate deste punto. Pero, mire, o plan fixérono vostedes e decorárono. Fixérono e decorárono. E levan 11 anos na Xunta de Galicia. Polo tanto, non nos veña a decir aquí que por sumarnos a unha reivindicación do sector audiovisual non estamos facendo o que debemos, que deberíamos de elaborar un plan. Eso a partir do día 12. Eso a partir do día 12, cando se goberne. Mentras tanto, os deberes tivos durante 11 anos en riba da mesa o señor Feijóo. Pero o audiovisual, concordo co compañeiro Efrén, non é o sector máis querido do Partido Popular. Mire, tamén di vostede que nos financiamos. E iso que é algo malo? É algo malo financiar e axudar? Dende logo é moitísimo máis do que fai a Xunta de Galicia. Moitísimo máis. E mire, por último, e remato enseguida... Remato a última frase. Rematado logo. Pois moitas gracias, moi amable. Bueno, pois sometemos a votación esta proposta do Goberno para reclamar á Xunta un plan de reactivación para o sector audiovisual galego. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? 11 votos en contra. Queda aprobada esta proposta. Pasamos, pois, ao punto número 8 da orde do día, que é unha moción do Grupo Socialista sobre a mellora das residencias da terceira idade e da atención sanitaria tras a epidemia do COVID-19. Para expoñer esta iniciativa ten a palabra don Pablo Rivera. Perdón, señor Señor Castiñeira. Presidente, unha cuestión de orden, se me permite, nada, un minuto. Pero unha cousa, señor Sí, Castiñeira. é unha cuestión de orden, a que temos dereito, Un entendo, momentiño. o Usted grupo... ten que decirme, según o regulamento, cal é o desorden, porque é que eu non o vexo. Entón, se vexo que hai desorden, darei a palabra. Estamos usando o noso dereito Señor Castiñeira. a pedir unha cuestión de orden, simplemente un Señor minuto Castiñeira. ante unha Espera dúbida. un segundinho, señor Castiñeira, que senón non lle dou a palabra. Mire, vamos a facer como hai que facer. Usted, espere, que non lle dei a palabra. Que non lle dei a palabra, espere, tranquilo. Esté tranquilo, voulle explicar. Usted ten dereito a pedir a cuestión de orden, pero ten que me citar o artigo do regulamento onde apara usted o seu desorden. E se eu vexo que hai desorden, lle dou. É que se non lle podo dar. Estamos de acordo. Yo digo. Vimos de modificar ahora no pleno no punto anterior o regulamento orgánico que rixe este pleno. Ainda non entrou en vigor, Ese regulamento ainda non entrou en vigor, xa claro. xa o estamos modificando. Hai Moi que ben. publicalo. Mire, lea o artículo 114 dese mesmo regulamento. Mire o que lle dice. O presidente concederá a palabra aos voceiros segundo unha orde alternativa de intervencións, de tal forma que no transcurso da sesión estas se inician de forma rotativa. Sempre é exactamente o mesmo, pero neste caso ainda é maior, porque vostedes presentan unha moción ou unha proposición de goberno e que representan o goberno é PSOE e BNG. Pero en todo caso, o que se debería era comenzar os turnos, o sea, ten que defender a moción que na propón e despois as intervencións son por orden rotativo. Está claro, moitas gracias. Esa é a interpretación artículo 114. Moitas gracias. Está claro, señor Castiñeira, moitas gracias. Conozco ese artículo e hasta ahora lo vamos aplicando, e non se preocupe que aplicaremos neste pleno tamén, pero que entenderá vostede que a interpretación do regulamento, se sigue lendo o regulamento, tamén dice que lle corresponde. Así que deixeme interpretar a mí o regulamento, que é que me corresponde, e se vostede non está de acordo, sempre ten a posibilidade de recurrir. Esté tranquilo, non se preocupe, eu tamén conozco o regulamento. Dito eso, pasamos ao seguinte punto, e vai ter a palabra no punto número 8, don Pablo Rivera Capón. Ten a palabra. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. Vexo que, ao mellor, isto ben producido por o nerviosismo dunha moción que vai falar do público con mayúsculas, que, como moi ben saberás, non é unha reivindicación só do Partido Socialista, sino unha reivindicación de todos os profesionais sanitarios, da sanidade pública e dos centros de atención a maiores cunha xestión pública que nós sempre defendemos. Por iso teño que comenzar a miña exposición, é inevitable facelo,
cun sincero recoñecemento a todos os profesionais sanitarios, todos os profesionais sociosanitarios, as traballadoras do SAP, de teleasistencia e, como non, especialmente a todos os traballadores dos centros de atención a maiores desta casa que tan boa labor fixeron. Reivindicacións e labor que facían antes, que fixeron durante a crise e que están a facer agora. Polo tanto, estas reivindicacións non están directamente relacionadas só co COVID, senón que xa me remonto a tempos atrás. E por que traemos a colación este tema de novo? Pois trémolo, evidentemente, porque hai alguén que leva presumindo 11 anos de boa xestión e non aspiro a que o entendan, pero sí a remover algo a súa conciencia, a miña principal aspiración. E digo isto porque é bastante atrevido, como está facendo o Partido Popular, falar dunha boa xestión da crise sanitaria, sobre todo cando se escoitamos os principais sectores afectados por esta crise, por esta pandemia, como foi o personal sanitario ou as residencias, vemos que ambos os dous falan de graves erros de xestión e unha descoordinación importantísima que se produciu entre a Consellería de Política Social e a Consellería de Sanidade, da que logo falarei, é o que supón un consecuente abandono das persoas, porque isto trata sobre persoas e poñer o centro do debate nas persoas, que é o que nós sempre defendemos. Polo tanto, de boa xestión, parece que xa vai apuntando que nada de nada, máis ben se algo se deixou claro durante esta pandemia é que tanto o seu modelo asistencial como o seu modelo sanitario, que tanto deseñou o Feijóo, fai augas por todos os lados. Ninguén dubida de que xa que ese sistema baseado na xestión privada, polo que leva apostando o Partido Popular de Galicia na última década non funciona, 11 anos de recortes no ámbito da sanidade pública. Isto non digo eu, dicen o persoal sanitario, que é o que sabe, que é o que estaba a vir, que estivo a pé de cañón, pero, como decía, tamén estivo antes, que recibiu tarde mal arrastro os EPIs dos que tanto presumen, do que non hai suficientes camas na UCI, que os contratos son precarios e temporais, porque eu creo que se coñecen a alguén, supoño que todo o mundo coñece a alguén que está vinculado co ámbito sanitario, lles poderá decir o número de contratos mínimo, 10, 20, no que leva de ano. Se o Sergas parece un ETT, señores. Non traten de confundir a cuestión, porque ao final, evidentemente, ninguén pon en cuestión a profesionalidade dos profesionais sanitarios, ninguén, pero non poden apropiarse da súa profesionalidade por outra parte, dar contratos precarios e intentar por a súa banda tamén utilizar a pandemia para penchar por a porta de atrás algúns centros de saúde, como trataron de facer nalgúns concellos pequenos, grazas a algunha forza de algúns alcaldes, eso non se materializou. Vostedes foron os que apostaron por o copago, pero miren, ademais, dense conta dunha cuestión que en algún momento das nosas vidas é moi probable que necesitemos ou precisemos unha atención sanitaria especializada e se non hai un bo servizo de atención público de saúde, vamos a ter que pagar porque nos curen, que é o que xa empezamos a facer desde que está o Partido Popular. En que medida a xestión das residencias? Que solución me dan vostedes? Hai unha orde que impedía durante a pandemia levar os nosos maiores, os nosos avós, as UCIs, pero por outro lado tampouco se daba unha solución de atención sanitaria para esos maiores, a que estaban condenados durante a pandemia. Eu creo que a resposta tristemente non la deron as estadísticas, ou que di o que me din do informe do Consello de Contas, tampouco digo eu, digo o Consello de Contas, que no que se recolle o tempo medio para obter unha plaza nunha residencia pública, é máis do doble do que vostedes estableceron en lei, están 453 días. Non me poden negar que Feijóo apostou por un modelo de residencia privada, un modelo desas residencias do negocio, 2.800 ou 1.900 euros, por cada residencia pública hai 4 privadas, por cada 80 prazas privadas hai só 20 prazas públicas, pero hasta privatizan mal porque non teñen en conta os custos asistenciais, non revisan o convenio das traballadoras dende o ano 95, así que hai unha precariedade laboral, incluso ratios paciente-usuario son moi por debaixo dos que vostedes establecen, tanto na pública como na privada. E todo este cóctel explosivo foi o que, desgraciadamente, provocou que as residencias privadas concentraran o maior número de falecementos polo COVID. Non é o momento, pero gustaríame que, como se dirixiron tanto o presidente como a min, puideran ler algunha das impresións das familias de algunha das residencias privadas sobre as que a Xunta se desentendeu completamente. Son, a verdade, que demoledoras. Saben cal é o seu problema. O problema é que non queren apostar por un modelo de atención público residencial, non apostan por iso. Sabeno facer, porque xa un que levo un tempo, xa sei que vostedes o que decidiron é non apostar por ese modelo, prefiren privatizar e botar de enriba un problema.
Para vostedes a atención a maiores é outro sector económico, fan low cost cos nosos maiores, iso é botar balóns foras e non se pode permitir. Frente a esa voraz privatización, nós os socialistas propoñemos a creación de 2.000 prazas públicas en residencias e, ademais, tamén propoñemos que, moi humildemente o facemos, se miren no espello da nosa institución dun modelo público residencial de xestión pública espallado polos pequenos concellos da nosa provincia, de xito que os maiores poden pasar a súa etapa da súa vida preto das súas familias, nos seus concellos e no entorno no que viviron. Ese é o modelo que nos defendemos, menos macro-residencias e máis modelos de proximidade que xeren emprego e que, ademais, dinamicen a economía local. A atención aos nosos maiores precisa de máis atención pública e menos negocio. Moitas gracias. Eso é o que defendemos. Rematou o seu tempo. Gracias, don Pablo. Agora vou dar a palabra a don Efrén, e xa lle digo, señor Castiñeira, que xa verá vostede como para o próximo pleno, mes de xullo, haberá outra proposta do Goberno que defenderá o Grupo do BNG, seguirá o Partido Popular e, por último, o Grupo Socialista. Igual que hoxe, pero ao revés. Xa verá vostede. E logo iremos intercambiando, efectivamente. Así que, señor Castro, como vimos facendo hasta ahora, se fixa vostede repasos plenos, verá como viñamos rotando. Non digo 100%, pero sí. Moi ben. Señor Castro, ten a palabra. Primeiro turno. Ben, é un halago que lle den tanta importancia en que posición falo. Bueno, tómomo como un halago. Falo cando me dan a palabra. E tamén non suelo interrumpir as intervencións de ningún deputado, que vostedes teñen esa mala costumbre, non todos, que a maioría son máis educados. Pero, bueno, falando de visión de goberno, nesto coincidimos plenamente. O que sucedeu e está a suceder durante a crise do coronavirus e antes, con a sanidade pública e con a atención aos maiores, pois é público. É tan público que vostedes, antes do coronavirus, prohibiron aos traballadores e traballadoras da sanidade que puxeran cartéis denunciando as deficiencias do sistema. E mentres prohibiron eso, instalaron as pantallas pagadas por todos nós para facer publicidade institucional. O sea que miren se é público as deficiencias. Que pasou? Agravouse con a crise do coronavirus. E máis, están facendo cousas que aún non son tan públicas, como que a súa primeira idea era despedir as traballadoras da sanidade pública que contrataron por a crise do coronavirus. Unha vez máis, a alarma social parounas, pero están facendo, como sempre, trampas ao solitario, porque están nas utilizando para cubrir as baixas e as vacacións e non tirar das listas. O sea que é como un despedimento encuberto. É un recorte deses que fan sempre por a parte de atrás e din os papeles. Non os despedimos. Eso denunciaban outro día con nós no Hospital de Monforte. E sempre andan con esas trampas no sector público da sanidade e da atención. E claro, queren tapalo porque teñen moito poder, teñen aí a Televisión de Galicia, as homilías, 40 e pico homilías do telepresidente, pero nin así o dan tapado. Claro, e despois o modelo de residencias. Amistades perigosas, diría eu, que tuvo o presidente da Xunta. Hai un montón de fotos con os empresarios das empresas que xestionan esas macroresidencias e que os datos son tan graves que non se poden achacar a casualidade. Mire, calquer residencia xestionada públicamente tuvo uns datos de incidencia do COVID razonables, algúns ningún e outros razonables e que se acataron. En cambio, as macroresidencias xestionadas por os amigos do señor Feixóo foron un desastre. Pero é moi sencillo de entender por qué. Non é porque esa xente sean os asesinos e quixeran que morreran, é que se o modelo de negocio se basa en recortar o que pagan os nosos anciáns para ser cuidados, cando hai unha crisis, ese modelo rebenta. E reventou. Reventou e pagámoslo dunha forma moi dura. Pagaron os nosos anciáns dunha forma durísima. Durísima, con falta de atención e abandono.
porque esas empresas é o ADN dunha empresa, recorta para que queden máis beneficios. E, ante eso, hai outros modelos. O modelo da Diputación, por exemplo, que non deberíamos ser nós que non financiara, pero que, como moitas veces pasa, a Xunta, falábamos antes de deportes, pero falamos ahora tamén de algo máis importante, que debe ser o máis importante, a Xunta non é capaz de dotar de residencias de anciáns a esta provincia. E fixo a Diputación. E con un modelo de gestión moito máis exitoso que as da Xunta de Galicia. E os datos estánlles aí. Ora virán que somos uns escandalosos e non sei como retorcerán, pero é que é así de duro. É así de duro. E os datos estánlles aí. E en cambio, incluso siguen justificando que non foi culpa da xestión desas residencias, porque son os seus amigos. Pois nós propoñemos un cambio de xestión no cuidado dos nosos maiores. O cuidado dos nosos maiores non pode entrar dentro do mercado, non pode ser un mercadeo, ten que estar en mans públicas porque é a única forma de que sea eficiente e non se xogue con o benestar dos nosos anciáns. Por lo tanto, non sei como van explicar eso, pero teñen moito que explicar para que entendamos por que se mercadea co benestar dos ancianos desta provincia. Moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, señor Castro. E agora, polo Grupo Popular, ten a palabra José Antonio García. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos. Bueno, estamos, sin duda, nunha moción que creemos que é importante porque a situación das residencias é unha situación que nos preocupa a todos despois dos casos que vimos ao longo de todo o Estado español. E creemos, lóxicamente, que a nosa actitud non vai ser de tirar campanas nin de euforia sobre a xestión de ninguén. Pero chama a atención este tipo de mocións, no cual o representante do Partido Socialista primeiro di que o Partido Popular debe sentir nerviosismo. Non sei a que se refire con eso de nerviosismo. Eu nervioso estaría se fora un representante do partido que goberna o Estado español, despois de todo o que pasou durante estes 3 meses e do que está pasando, señor Rivera. Fala de conciencia. Usted trae isto aquí por conciencia. A súa conciencia é atacar a Xunta e decir que, bueno, que aquí que se xestiona moi mal as residencias, atacar ao presidente, e aí se acaba. Usted fala na súa moción, creo que son de 6 plans. Vou nos ler, porque a verdade é que é curiosa a súa moción. Ven a decir que a Xunta necesita unha auditoría independente, un plan estratégico de residencias de maiores, unha revisión das condicións laborais, un plan de atención sanitaria, un plan de reforzo de sanidade pública, un plan específico que cubra os desplazamentos do personal, un plan específico de reforzo para as UCIs, bueno, 6 ou 7 plans propón vostede. Isto é o que propón o Partido Socialista, o partido que está gobernando en España. Eu non sei onde viven vostedes, pero creo, honestamente, que a xestión non só das residencias, senón a xestión sanitaria de toda a pandemia da Xunta de Galicia é razoablemente boa. E non é que o crea eu, é que creo que os datos son demoledores. Xa non digo que o señor Simón fora o primeiro que dixera a gran xestión e a gran profesionalidade coa que a Xunta de Galicia e o seu presidente actuaron durante estes meses, que o dice todo o mundo, pero é que están os datos. Vamos a ver, a Xunta de Galicia puxo un protocolo de funcionamento das residencias antes incluso do estado de alarma. Interviu con absoluta claridade, con anticipación, con contundencia, con transparencia, en casos realmente nada exemplares que se deu en algunha contada residencia privada. Reforzou con máis de 1000 profesionais a rede de residencias públicas da Xunta de Galicia durante este tempo. Foi a Xunta de Galicia que marcou a falta da incapacidade do Goberno de España en canto ao material, unha das pioneiras en marcar criterios e compra de material con respecto a outras autonomías. Vostedes viven nunha burbulla. Veñen aquí a criticar a Xunta, todo se fixo mal en Galicia. Será por eso que fomos os primeiros que salimos á nova normalidade en todo o Estado español? Será por eso? Ou acaso non saben vostedes que o nivel de falecementos en Galicia está 22 puntos por debaixo de toda España nas residencias de maiores? Non o saben ou desconocen? Ou non o queren saber? Non saben vostedes que somos a 4ª comunidade autónoma con menos falecementos de todo o Estado español? Pero como un socialista pode presumir de xestión? Como un
socialista pode presumir ahora mismo de conciencia fronte á Xunta de Galicia? Vostedes, os que cambiaron o criterio durante esta situación en moitas cuestións. Vostedes, os que compraron material que despois non serviu e houve que devolver. Vostedes, o Goberno de España non pode dar esta lección de semi-ataque á Xunta de Galicia. Non. Miren, creemos honestamente e humildemente que a xestión da pandemia, non só nas residencias de maiores, senón en todas as cuestións relacionadas co momento tan duro que sufrimos en Galicia, foi exemplar. Exemplar, empezando e sumándonos a ese reconocemento aos traballadores, tanto sanitarios como das redes de centros sociais de Galicia. E os datos están aí. Si en Galicia se xestionou mal, como se xestionou logo no resto do Estado? Pero vostedes non saben que estuvemos nun estado de alarma, nos cuales presuntamente o Goberno adquiriu o mando único e o señor vicepresidente de Goberno, os seus socios, vostedes que falan de amistades peligrosas, non saben que dixo que o primeiro que iba a facer ao tomar o estado de alarma e o mando único era medicalizar todas as residencias de España. Nunca se volveu a saber nada del. Nada. Do seu Goberno non se soubo nada. A Administración que sacou adiante as residencias con anticipación, con contundencia e con transparencia en Galicia foi a Xunta, a única. A única, señor Rivera. Por lo tanto, menos leccións a todo o mundo. Vostedes que sempre falan de os negocios cos maiores, que utilizan esas palabras tan soeces e esas expresións tan insultantes para moita xente que traballa cos maiores en Galicia. Vostedes non están en condicións de dar leccións a ninguén. E nós, o que vamos a facer é non votar en contra, senón tomar unha actitude positiva e unha actitude humilde, absténdonos a unha moción que o único que reflicte o Partido Socialista é que non ten ningún plan, non sabe que facer. Dios nos libre, Dios nos aparte de que houberan estado ustedes tamén no Goberno da Xunta de Galicia cando recoñecen que non teñen ningún solo criterio de xestión. A Xunta de Galicia fixo, ademais, da contratación de máis de 1.000 profesionais, máis de 1.500 inspeccións en toda Galicia, e sigues a facer nos centros sociais de maiores de Galicia. Fixo os test masivos, eses que o Goberno decía que non eran necesarios, fixos a todos os centros. Está na segunda quenda de test. E, dende logo, está revisando con protocolos progresivamente a normativa nunha situación tan complicada. Por lo tanto, con ánimo constructivo, déixense de facer política de tan corto recorrido co exemplo que están dando vostedes no Goberno central. Moitas gracias. Señor Rivera, segundo turno. Bueno, non sei que lle pasa que se lía ca mascarilla. Cando o señor García di que a xestión foi razonablemente boa, póñanse a temblar. De verdade que me preocupa un pouco a súa actitude, como sempre, non centrándose no que lle estou a decir, non me desminte nada o que lle dixen eu, polo tanto, podo presupoñer que é verdade. Cando lle falo de negocio, vostede non o desminte, cando lle digo que por cada residencia pública hai 4 privadas, non di nada ao respecto. E como vexo que está duro de oído e non quere entender, voulle contar unha historia real, basada en feitos reais que pasou aquí, porque nós tamén xestionamos residencias. Mire, a historia comeza cando hai unha denuncia nunha das vivendas titeladas privadas na Fonsagrada. A Xunta di que non sabe nada, eu aí non me consta, non é o meu cometido xulgalo, pero, bueno, a Xunta concede libranzas, o sea que algo ten que saber. A Xunta decía levar os anciás para facelles unha inspección cando decía que tampouco os levaba aos hospitais, algo que é contradictorio, e mentre eso se producía, o Concello de Fonsagrada nos di que 5 desos usuarios desa residencia son nativos do Concello da Fonsagrada. Ante esa situación, o presidente da institución manda unha carta, sen ningún tipo de acritude, dándolle, abrindolle as portas da residencia non só da Fonsagrada a esos 5 usuarios, sino ao presidente da Xunta para utilizar calquera das residencias da rede a Xunta de Galicia. Sabe que contestou a Xunta de Galicia? Non o sei. O primeiro é educación. Todavía non contestaron, non hai unha resposta a esa cuestión. E sabe que fixo a Xunta de Galicia nese momento, en vez de deixar os 5 usuarios sin que as familias a veces se enteraran do que pasou neso? Mandounos a 200 kilómetros de distancia ao Carballiño. Algúnas familias enteráronse no Ula que os seus familiares estaban no Carballiño.
Non quixera frivolizar, pero isto fainos pensar, home, como me decía algún familiar, que parece que o señor Feijóo durante a pandemia potenciou o turismo interior mandándose ao Carballiño. Iso é un exemplo de boa xestión, de eficacia do señor Feijóo. Mandos ao Carballiño e agora sabe onde están. Afortunadamente tivo un final feliz esta historia, porque esos usuarios están na residencia da Deputación de Lugo, na Fonsagrada. E, ademais, non sei de que se asustan, está o artigo 64 bis da Lei de Servizos Sociais, o Servizo de Colaboración, Cooperación Interadministrativa. Xa sei que vostede o concepto interadministrativo o vinculan directamente só con facer convenios con administracións da súa mesma cor política, é dicir, do Partido Popular, pero iso non é así. Presumen tanto dos EPIs e, ao final, nós tiñamos os protocolos feitos con moitísima antelación e cando un chamaba a Consellería de Política Social, desgraciadamente, lle decían non sabemos de que nos estás a falar. Era un auténtico despropósito. Chegaron tarde, mal e arrastro os EPIs. Nós en febreiro xa preguntamos como era esa situación. Así que se atreven a anunciar, ademais, a bombo e platillo, a reapertura das residencias e os dous días vense obrigados a cambiar esa postura. Así que isto é o que hai, realmente é un espectáculo lamentable e o legado que nos deixa Feijóo tanto nas residencias como no ámbito sanitario é bastante apocalíptico. Gracias, señor Rivera. Señor Castro, o seu turno. Ben, señor García, para moito lles dá o comentario do señor Simón. Como vostedes ben saben, non é un político e é unha persona educada e tildou de boa actuación a de todas as comunidades autónomas, incluindo a de Madrid. O sea que fíjese. Que pasa que non é a súa función criticar, non? O sea que, bueno, o mal estudiante, cando lle din un pequeno halago, apunta e repite, pero non lle vai. Critica o goberno do Estado por o material, pero é que vostedes, sin ir máis lonxe, no Hospital de Monforte estaban entregando mascarillas caducadas en plena pandemia. E tuveron que denunciar os traballadores. O sea que veñen aquí con un rollo e fala dos EPIs. Mire, falando con unha enfermeira que está traballando nun centro de atención primaria, sabe cando lle deron o curso para poder poñerse os EPIs? O curso de protección laboral. Hai 15 días, señor García, hai 15 días e o curso tiña tal nivel que só traía un EPI o que daba o curso para poder supoñer el que, como vostede pode saber, esos cursos suelen ser interactivos e tranche material para que ti o poñas diante de alguén que sabe e che diga se estás facendo ben ou mal, pois só había un EPI para o profesor e díxolles, bueno, que vos van entregar non é exactamente este, pero, bueno, xa lles vai valendo. Claro, despois oímos os comentarios da prima do señor Feijóo dicindo que os sanitarios se contaxian tomando café. E iso é da xestión que presumen. E outra cousa máis, outra pregunta. A xestión que presumen é que seamos a única comunidade autónoma do Estado español que mantén pechados os centros de día. Que pasa cos centros de día, señora? E salen presumindo de conciliación. E as familias que teñen a persona enferma e que necesitan esos centros de día teñen que seguir buscando esa vida. E vennos aquí presumindo. E acaba, tanto o señor Rivera como eu acabamos de presentar datos e habría máis exemplos, que isto é o que nos contan a xente do sector e a xente que ten enfermos ou persoas dependentes ao seu cargo. Que pasa cos centros de días? Por que non os queren abrir? Que teñen que esconder con eso? Díganno, porque se preocupan máis de abrir as verbenas que de abrir os centros de día. Que problema hai con... Ou é que eso non é parte da atención? Ou é que esos anciáns non necesitan o apoio do goberno da Xunta de Galicia? E despois decía que a Xunta o fixo moi ben, claro, aquí que nesta institución non temos residencias de anciáns, pois houve chamadas desde o primeiro minuto da Xunta de Galicia para poñerse a disposición se necesitábamos algo, verdad, señor Rivera? Puxéronse en contacto con vostede. Cero, axuda cero a esta institución para residencias de anciáns. O sea que non presuman e desmintan algún dato, pero, claro, non poden. Ante tal abandono non poden decirnos aquí nada do seu, nada máis que os mítines do telepresidente. Moitas gracias, señor Castro. Señor García, segundo turno. Bueno, razonablemente falaba o señor Rivera de que lle poñese a temblar que dixéramos que a xestión da Xunta de Galicia foi razoablemente boa.
Non sei exactamente cal é o motivo de poñerse a temblar. Se decimos esa expresión é porque queremos ser nun tema como este, que foi tan duro e que é tan duro para moita xente, queremos ser, desde logo, prudentes e humildes ca xestión, que sempre é posiblemente mellorable. Pero sí que estamos contentos da xestión da Xunta de Galicia. E debémolo estar todos, porque non é unha xestión do señor Feijóo. Vostedes o que lles preocupa é a imaxe do señor Feijóo, o telepresidente, porque parecelles, non sei que lles parecelles que non poden con el. Oiga, pois mire, pois sentímolo por vostedes, pero é que non estamos en esa. Despois da que pasamos, negar que Galicia foi a primeira autonomía en chegar á nova normalidade en toda España. Negar as palabras do señor Simón, que agora resulta que o señor Castro dice que non é político, non hai que facerlle caso. Non sei se significa que son os políticos os que dicen sempre a verdad. Non é o que pensan a xente, o que vostede acaba de defender. Defender que a Xunta de Galicia chegou tarde, un socialista de España que pode decir que a Xunta de Galicia chegou tarde. Vostedes sí que chegaron tarde a todos. Non se acordan do 8M todo o que pasou en España? Vostedes sí que chegaron tarde a todo. A Xunta de Galicia repartiu material sanitario nas residencias 20 días antes que esta Diputación Provincial de Lugo. Sí, señor Rivera, sí. En todo. Chegan tarde. Os únicos que chegan tarde son vostedes. E nós non lles queremos entrar neste xogo, porque ademais resulta que estamos nun momento que estamos a pouco máis de 15 días de que os galegos pois podan defender ou valorar a actuación da Xunta de Galicia. E van a ser eles que non defendan. E vease se teñen razón vostedes ou que nós pensamos. Pero, en todo caso, eso é secundario. O importante é que se dicimos que é razoablemente boa é porque queremos seguir mellorando. Porque non podemos estar ninguén contento. Oiga, mostras de euforia o presidente do goberno. Mostras de euforia o vicepresidente do goberno que iba a medicalizar todas as residencias de España. Acórdanse? Eso sí que é euforia, eso sí que é, e así estamos. Os datos son claros, e non nos van cambiar, e os galegos tampouco lles van comprar eses discursillos, senón xa o verán. Non lles van contar, porque para o malo que estuvo todo, e para o dificultoso que estuvo todo, en Galicia xestionouse razoablemente ben. E volvo a utilizar a expresión que tanto lle molesta e que tanto o fai temblar, razoablemente ben, porque queremos ser humildes nunha situación tan complicada e tan dura para moita xente que houve. Por lo tanto, ese é o espírito. Entón, miren, vostedes digan o que queiran, sigan dicindo que o Partido Popular trafica cos maiores, sigan utilizando todas esas agresividades que usan sempre nos servicios sociais, pero non lle los van a comprar porque a xente non é tonta. E senón, o veremos. Gracias, señor García. Turno de peche, señor Rivera, un minuto. Bueno, cando me refiro de razonablemente que vostede sempre adoita puntuar por arriba, entonces a eso me refiro, que lle dá máis puntos dos que ten cando falamos da Xunta de Galicia. Resumindo, mire, as 4 grandes actuacións da Xunta de Galicia, tanto no ámbito sanitario como no residencial, fixeron as probas do coronavirus ante as residencias e usuarios das residencias privadas que as da Deputación de Lugo. 2, mandaron os respiradores de Galicia a súa colega Ayuso. 3, o bono dos 250 euros da vergoña. E 4, por si non, seguramente non o sabe porque o mellor non llo comunicaron, pero onte aparece a resolución da vergoña, documento remitido por a Dirección Xeral de Maiores e da Dirección Xeral de Saúde Pública que converta residencias en colexios electorales. Non pensei que estarían feitos desta pasta, remitida por correo electrónico. Na que lle digo, e leo, porque teño 12 segundos, cada centro residencial habilitará un espazo reservado para o exercicio dos trámites de voto por correo que garanta o segredo de voto. Se non fose posible unha habilitación, os trámites realizaránse na habitación da persoa usuaria, garantíndose igualmente o secreto de voto. Non podemos visitar, familias non poden facer visitas, pero sí o notario de voto. Iso é o que vostedes queren os maiores, xa os aprecio. Gracias, señor Rivera, remotou o seu tempo. Home, por favor. Bueno, esgotado o debate da iniciativa, sometemos a votación esta moción do Grupo Socialista sobre melloras das residencias da terceira idade e da atención sanitaria tras a epidemia do COVID-19. Votos a favor. 13 votos a favor. Votos en contra. Non hai. Abstencións. 12 abstencións. Damos a benvida á compañeira diputada doña Lola Castro, que xa dixemos ao principio do pleno que se incorporaba máis tarde. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 9, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG para reclamar a nacionalización de Alcoa.
Para expoñer a iniciativa, creo que ten a palabra don Efrén. Ben, pois estamos nunha situación dramática con un ERE presentado que afecta a 534 traballadores, pero non só a esos, senón que de rebote e máis desprotegidos aínda a outros 400. Entón, están sobre a mesa e anunciado e comunicado xa algúns o despido de case 1.000 traballadores na comarca da Mariña. Ante isto que estamos vendo que os diferentes gobernos están a xugar a veces a un ping-pong e a pasarse a pelota. Podemos analizar de quen é a culpa e a culpa original. Decía o noso compañeiro do BNG, Francisco Rodríguez, no Parlamento Español, cando se produciu a venta a Alcoa. Pronosticou o que iba a pasar. Pero o señor Aznar, que tiña moita costumbre deso, decidiu regalar a central por un prezo de menos do material que había dentro da factoría. E daqueles lodos, estes barros. Entón, teño que empezar por a deixadez de funciones que fixo durante todos estes anos a Xunta de Galiza, que en vez de abanderar e poñerse a defender unha tarifa eléctrica galega, salía dicindo que pensarían os restos españoles, volvéndonos a decir que non somos menos ou máis tontos que os vascos cando producimos enerxía, ou culpando só o goberno central, ou cando gobernaban non o facían, e non abanderando a defensa da Alcoa, porque teñen as competencias de industria. O Partido Popular ten competencias de industria. Já non entendas o que é decente dun presidente que se precie de Galiza sería que collera a bandeira da defensa e forzar ao Estado a tomar medidas. Pero non só é culpa do Partido Popular. Hai varios ministerios implicados e o primeiro en que estemos nesta situación é o Ministerio de Traballo, que prometeu que iba a derrogar as reformas máis lesivas da reforma laboral e non o fixo. Por certo, que esas medidas foron implantadas por o Partido Popular. Pero se se houberan derrogado, pois para presentar o ERE necesitarían a aprobación da autoridade laboral e non o fixeron. Pero tamén é certo que o Ministerio de Industria e o de Transición Enerxética non están a facer o seu traballo. Non están a facer o seu traballo. Fixeron unha proposta, sí, digo, aquí non se trata de buscar culpables, eso xa pasou. O tempo para pasarnos a pelota xa pasou. Hai dous gobernos que teñen que poñerse a salvar esta situación. E os dous teñen competencias e cousas que facer. É certo que a proposta que fixo o Partido Socialista e os seus ministros non chega. Non é certa, non chega, pero tamén é verdad que agora non só é o problema o precio de enerxía. Porque eso non soluciona o problema, porque Alcoa xa dixo que non quere manter a fábrica na Mariña, porque ten outra estrategia de mercado. Entón, esa é a primeira parte do problema que se soluciona con a tarifa eléctrica galega. Pero a segunda é que Alcoa xa dixo que non quería manter a central na Mariña pasara o que pasara co prezo da enerxía. E, polo tanto, estamos abocados a unha nacionalización, a unha intervención. Eu sei que eso choca con vostedes ideolóxicamente, pero é necesaria e é legal. E temos moitos exemplos, incluso do seu arco ideolóxico. Porque Angela Merkel, que está máis cerca do seu ámbito ideolóxico que do meu, en canto Lufthansa tuvo un pequeno problema, tardou 2 días en salir a decir que era un sector estratégico para Alemania e que non se iba a perder e que se nacionalizaba. En Italia, no mesmo sector que en Alcoa, nacionalizouse unha empresa de produción de aluminio. Temporalmente, despois volveron a vender e quedaronse con unha participación. A nós tamén nos vale. A nós tamén nos valdría eso. Pero é que agora non hai tempo, hai que reaccionar xa e intervir Alcoa, porque senón vai morrer unha comarca inteira e vamos a pegar un golpe case que mortal á provincia de Lugo. Deixémonos de ver quen é o máis culpable, a Xunta a bandera a loita por a defensa da Alcoa, o Goberno Central poña os seus ministerios involucrados a traballar xa na intervención, porque senón, dentro dunhos días están a xente nas calles. Dentro dunhos días temos os traballadores nas rúas.
e a única solución que queda é a intervención. Non o di só o BNG, dío o Comité de Empresa, dino todos os traballadores, e onte acabase de presentar un informe onde avala a legalidade de todo ese proceso. Polo tanto, queda pouco tempo, pero estamos a tempo de salvar os postos de traballo en Alcoa San Cibrao. Gracias, don Efrén. Xa lle iba a decir que tiña que rematar porque cando lle deu o aparato soltou 10 minutos en vez de 6. Así que tiña que descontar ese tempo. Moi ben. Ahora ten unha intervención o Grupo Popular, que é o señor Castiñeira. Gracias, señor presidente. No pleno pasado, o Partido Popular anunciou problemas laborais que se aveciñaban en Alcoa. Incluso intuíamos que xa podía ser tarde. Desgraciadamente, acertamos. Días despois, a empresa presentou un ERE para 534 traballadores. Daquela, o presidente Tomé enoxouse porque o responsabilizábamos de non facer nada. Argumentaba vostede que non ten responsabilidades en enerxía. Por suposto que non a ten, nin vostede nin a Xunta de Galicia. A nosa reprimenda, en consonancia coa que lle votaron os traballadores aquí, non era por outra cosa nada máis que por non defender o asunto con quen si ten competencias, señor Castro, que é o Goberno central. Non desviemos a atención. Este é un problema de enerxía. Enerxía, solución. Outro día estuvo vostede na manifestación, gustoume ver, había tempo que non. Bueno, enerxía, solución, señor Castro. Ese é o gran problema. Repito, non o decimos nós, dixéronllo os propios traballadores de Alcoa aquí. Non vou a repetir o que lle dixeron. Pero por iso mesmo, por non defender con ese puño de obreiro que tanto lles gusta levantar nos mítines, a empresa electrointensiva e o traballo de toda esa xente. Por certo, equivocouse ese mesmo día cando dixo que nos escaparamos para atrás cando estuvemos ao seu lado. Están aí as fotos. Pero o gran problema desto é que o Estatuto Electrointensivo sigue sin aprobarse. Señor Tomé, señor Castro, socios tamén do Goberno aquí na Diputación e tamén no Estado. E como estamos en eleccións, pois agora ven o BNG con unha moción oportunista. Lamentamos, porque o único positivo que trae esta moción é que por enésima vez piden a aprobación do Estatuto, que estamos obviamente de acordo, que aprobamos unánimemente moitísimas veces aquí, pero o Estatuto parece que non é prioritario nesta moción. Primeiro, é a nacionalización. Segundo, é a tarifa eléctrica galega. Non é o Estatuto. Reivindicacións coas que, dende logo, non estamos de acordo e volvemos a explicar a día de hoxe. A nacionalización é imposible. Non o dice o PP, o dice o mesmo secretario xeral de Industria, o socialista Raúl Blanco, que na última mesa de seguimento afirmou que, recordando que a última nacionalización que se fixera en España fora a de Rumasa. Mire, na súa moción manexan ademais varios términos, pero que son totalmente diferentes. Vostede fala de nacionalización e fala de intervención. Dicen concretamente que existen ferramentas para unha intervención pública da empresa. Estamos de acordo. Mire o que lle digo, estamos de acordo. Que é moi diferente da nacionalización e expropiación que vostedes pretenden. Nós si estamos de acordo nunha intervención do Estado, mire o que lle digo, especialmente asegurando un precio da enerxía eléctrica entre 25 e 35 megavatios. Aí estamos de acordo tamén co comité. Estamos de acordo nunha intervención do Estado convocando unha nova puxa para que aparezan os bloques de 90 megavatios que vostedes quitaron e que se aumenten as compensacións do CO2 para que garanten, como antes decíamos, un precio competitivo da empresa. Aí tamén está de acordo o comité de empresa. Estamos tamén de acordo que si debe intervir o Estado para garantir que se siga facendo aluminio primario na Mariña, como sector estratégico que é, se o Estado ten que intervir provisionalmente, respetando as leis de competencia e libre mercado e baixo as premisas da Unión Europea, tamén lle aceptamos esa intervención con marcado CE, esas entre comillas. Non aceptamos a nacionalización que vostedes pretenden, pois a la argentina ou bolivariana, como se fixo con IPF e demais.
Por outro lado, falan da tarifa eléctrica galega, que evidentemente non estamos de acordo. Non estamos de acordo porque, bueno, efectivamente sería moi bonito, sería sentimental, quedaría moi ben, pero como pasa coa nacionalización é totalmente imposible, así o dice a Constitución, os territorios somos todos iguales para as tarifas eléctricas. Ten despois un turno de réplica. Pero a parte de imposible, é tremendamente perxudicial para os intereses da industria galega e dos propios fogares, porque se é ben certo, fai uns anos éramos excedentarios de enerxía, co peche das térmicas, coas que o BNG está de acordo, a cousa cambiou. Cree vostede que sin enerxías como a nuclear ou a térmica, a industria electrointensiva e calquera outra industria podería sobrevivir cunha tarifa galega? Eu creo que non. Creo que non, porque ese é precisamente o gran problema que ten a día hoxe Alcoa cos seus competidores máis directos, con Francia e con Alemania. Francia aposta pola enerxía nuclear que nosotros estamos pechando, Alemania aposta pola enerxía térmica que nosotros tamén estamos pechando. Imagínese usted pois, a xente de Alcoa e de outras industrias que quere seguridade xurídica esperando a ver pois, esa tarifa que a ver si chove este ano, a ver si fai vento ou a ver si fai un poquichiño máis de sol para que señan rentables ou a ver se o gas está baixo, que o temos que comprar a outro sitio para ter unha tarifa eléctrica gallega. De verdad, nosotros lle propoñemos outra cousa. Isto é un tema moi serio, a nós parecenos moi serio. De verdad, yo digo, non mezclen unhas cousas con outras, non difuminen a mensaxe. A mensaxe necesaria é aprobar o estatuto. Sin estatuto non hai nada máis, os demais son fogos de artificio. Gracias. Muchísimas gracias, señor Castiñeira. Polo Grupo Provincial Socialista, ten ahora a palabra doña María Loureiro. Ahora. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todos, diputados e diputadas. Antes de nada, decir que sempre o señor Castiñeira recorda pois a mobilización que houve na Diputación, despois houve máis a posteriori. Mañá imos á Xunta de Galicia, a San Caetano. É verdad que gritaban enerxía solución, pero tamén gritaban os traballadores e traballadoras. Feijóo apoia a intervención e Feijóo que fixo foi poñerse ao lado da empresa. Unha vez máis, volvemos a falar, desgraciadamente, no pleno da Diputación da situación da Alcoa, dos seus traballadores e traballadoras e tamén dos empregos das empresas auxiliares. Digo desgraciadamente porque todavía estamos aí, non se solucionou. Estamos a vivir unha situación, dicía o Fren, crítica e complicada. Estamos vendo, pois, sobre todo, os concelleiros, concelleiras, alcaldes e alcaldesas da Mariña, que somos os que estamos día a día cos veciños e veciñas e vivimos máis de cerca esta situación. Dende o Grupo Provincial do Partido Socialista, seguimos na mesma línea. Exiximos unha solución ás dúas administracións competentes, Xunta de Galicia, en materia de industria, así o dice o artigo 30 do Estatuto de Autonomía, a competencia en materia de industria do Goberno galego, e ao Goberno central, xa que ten a competencia de enerxía. O 24 de xunio celebrouse a Mesa Multilateral da Alcoa, onde o Goberno central puxo en riba da mesa un plan industrial a 10 anos co apoio de todas as administracións. Por suposto, o Goberno de España, Xunta de Galicia e a Unión Europea. Para iso, se lle pedía á empresa que non presentara o ERE cun precio de enerxía de 25 a 35 euros megavatios. E dábase tres opcións: Alcoa máis socio enerxético máis unha PPA, Alcoa máis socio industrial máis unha PPA ou a venda a un novo propietario de toda a instalación. Raúl Blanco, o secretario de Estado de Industria, comprometeuse que se Alcoa paralizaba o ERE ou directamente non o presentaba, ao día seguinte se desarrollaba o plan industrial. A Alcoa iso non lle valeu ningunha cousa nin outra e quería seguir co procedimento dos ERES. De feito, 2 días despois, o 26 de xuño, empezouse cos trámites dos despidos. A nosa sorpresa foi que a Xunta de Galicia, en lugar de posicionarse a favor do Goberno e facer un frente común, o que fixo foi defender a empresa e volver a demandar non sei cantos millóns de euros para ela, non? Porque aparte de que 11 anos de política industrial da Xunta de Galicia con respecto á industria foi unha folla en blanco,
Tampouco puxo en riba da mesa ningunha solución, simplemente posicionarse coa empresa. O 26 de xunio, o Goberno aprobou no Consello de Ministros a reserva de garantías das entidades electrointensivas. O fondo está dotado de 200 millóns para cubrir como máximo 600 millóns de inversión en 3 anos. Como vemos, o Goberno central en 2 anos, 8 meses de funcións, foi dando pasos, pero na situación na que estamos, evidentemente estamos nun momento crítico, se necesita un paso previo. E se ten que pasar por unha intervención, pois que así sexa. Cando se anunciaron os despidos, o día fatídico que se anunciou os despidos directos de 500 traballadores da Alcoa, un dos primeiros en saír públicamente, eu creo que foi o primeiro responsable político en salir públicamente, foi o noso presidente da Diputación dicendo que se a solución sería unha intervención temporal ou un accionariado, pois que tiña que facerse. Eu non vin ao Partido Popular posicionarse agora tan abertamente da intervención en último lugar se é posible. Por tanto, non podemos permitir que unha multinacional que recibiu axudas públicas, como moitas empresas e moitas multinacionais do noso país, pero que gañou durante 40 anos moito diñeiro gracias ao traballo de xeracións de veciños e veciñas da Mariña, incluso tamén de veciños da provincia de Lugo. Non podemos permitir que se vaya, se se quere ir, que se vaya, pero que non deixe a 1000 familias na calle en unha comarca morta, porque se Alcoa pecha, pechas a Mariña. Por iso, deixemos a campaña electoral a un lado, poñámonos a traballar conxuntamente, a Xunta de Galicia, que agora é a que ten que tramitar os ERES, que tome os mecanismos que sexan para dilatalo, e o Goberno central, pois que teña tamén que traballe, que siga dando pasos, e poñamos un frente común porque o problema é grave. Moitas gracias, presidente. Moitas gracias, señor Loureiro. Ten a palabra o segundo turno, don Efrén. Ben, señor Castiñeira, eu non lle vou entrar en quen está nas manifestacións ou non, ou a quen increpan ou non, porque sería un debate longo e saca o debate importante. O Comité de Empresa está reclamando claramente a intervención de Alcoa. Dícenlo ao meu grupo, ao seu e a todos. Por lo tanto, esa é a solución. E, ademais, teño unha pregunta para vostede, porque a nosa moción vai nese orden, pero por unha cousa importante, porque Alcoa xa dixo, polo menos públicamente, a non ser que vostedes teñan outra información, que mellor son interlocutores da empresa en vez dos traballadores, que pasara o que pasara, con o mercado da enerxía, Alcoa Santibrao non tiña futuro. Alcoa dixo así, de duro, e de que non tiña futuro, porque ten outros intereses, é unha multinacional e non ten apego a nada, ten outros intereses no mercado. Polo tanto, o único que pode salvar agora a situación da Mariña é a nacionalización ou intervención, chámenlle como queiran, a nos válennos. Válennos os modelos, hai moitos e moi legales. E vostede pon exemplo, pero, claro, fala de Bolivia e tal. E Angela Merkel, que é unha peligrosa comunista, cando di que vai nacionalizar a Lufthansa. O goberno dos Estados Unidos, cando rescatou os bancos, os nacionalizou. Claro que vostedes ideolóxicamente non o queren. E casi prefieren deixar na rúa a 1000 traballadores que ter que aceptar que o Estado interveña. Pois é a única solución, señor Castiñeira. E non vale, ahora xa, con este tempo no que estamos, xa non vale ese paso de balón. E digo os dous gobernos, o Partido Socialista e o Partido Popular e a Podemos, que tamén está no goberno do... Hai que poñerse a poñer solución xa arriba da mesa, porque hai un reloj e quédanos moi pouco tempo. E cada un ten que traballar nas competencias que ten. E nin a Xunta de Galiza está eximida de responsabilidades nin o goberno central. Entón é tempo de poñer as medidas arriba da mesa. Están reclamando os traballadores. E se creeran que a Xunta de Galiza non tiña responsabilidade, iban ir mañá con toda a que teñen encima os traballadores a Compostela a manifestarse diante da Xunta de Galiza. Pois non, é que saben que a Xunta ten un papel importante. Pero iso non lle saca a responsabilidade ao goberno central. Os dous gobernos teñen que poñerse a traballar e salvar unha comarca.
fai falta unha tarifa eléctrica galega que dé un prezo xusto á enerxía deste país, que non só solucionaría o problema da Alcoa, e seguimos sendo excedentarios, aínda sin a produción da enerxía do carbón, e fai falta intervir e nacionalizar a Alcoa para salvar eses postos de traballo. E sin unha cousa non hai a outra. A primeira, intervir para evitar os despidos. Señor Castiñeira, non vale agora, hai que poñerse a traballar. E os dous gobernos. Gracias, señor Castro. Señor Castiñeira, o segundo turno, 3 minutos. Señor Castro, vexo vostede moi tibio coas responsabilidades do goberno. De verdad, esperábamos porque son cómplices de absolutamente todo, daquela maravillosa foto de que iban solucionar vostedes a Alcoa, iban solucionar os peaxes, iban solucionar tanto, que o señor Sánchez os engañou como engaña a todo o mundo. Mire, lle digo unha cousa, nos solicitamos dúas cousas, non queremos mezclar estes dous asuntos. Ou a posibilidade de votar por puntos, porque son 3 puntos totalmente diferentes, ou a posibilidade de unha emenda de sustitución na que nos vamos á declaración institucional que fixo a Mancomunidade de Concellos da Mariña en defensa da factoría, que aí estamos todos de acordo. E aí naide falou nin de nacionalización, nin de tarifa eléctrica galega. Non se vayan as cousas nas que temos moitas diferencias. De verdade, eu digo, o problema que tenen as empresas electrointensivas é o coste da enerxía eléctrico. Ese é o problema, independientemente da situación do COVID e demais. É a diferencia entre o precio que temos aquí e o que tenen, por exemplo, en Francia ou en Alemania, que tamén hai COVID. Xa non lles falo, pois, da zona de Asia. De verdade, eu digo, encántame escoitalos, sobre todo en épocas de eleccións, cando falan de nacionalizacións, cando falan de municipalizacións. Pero despois vimos a Diputación e contratos e concesións por todos os lados. Contratos para realizar traballos de tal, contratos para obras, contratos... O sea, ao final vostedes, moita municipalización, pero son unha das administracións que máis externaliza diferentes servicios. Ou cando non fai, que lle dá a dedo a Traxa, o mantenimiento dos xardís ou a explotación do servicio do catamarán. Vostedes son moi exemplares sempre, menos cando lles toca gobernar, que fan o que lles dá exactamente igual, o conta que lles minten os ciudadanos. Mire, Alcoa nunca tuvo problemas, leva 25 anos, nunca tuvo problemas laborales, nunca parou unha sola cuba hasta que chegaron vostedes. Claro que o problema é o estatuto, o problema é a lei que está trazando a ministra Rivera, a lei de cambio climático. O problema é a lei de costas que están tramando e que vai impedir a moitas empresas seguir adiante. Ese é o problema, o seu radicalismo medioambientalista e o seu odio ás empresas electrointensivas. E non lles conten milongas aos traballadores de Alcoa. Se non solucionamos a enerxía eléctrica, seña que enseña o propietario, vai ter moitas dificultades para seguir adiante. Lle vai a pasar como lle pasou a esa empresa, a mesma empresa en Italia, que ao final tivo que pechar. Seña do goberno ou seña de que enseña. Porque o mundo, evidentemente, pois se move nesas circunstancias. Póñanse como queiran, nacionalicen, póñanse como queiran, ao final o necesario é ter un precio competitivo da enerxía. Non boten fogos de artificio, porque a realidade é ben diferente. Moitas gracias, señor Castiñeira. Doña María, ten un segundo turno. Gracias, presidente. Nada, decir que nos falamos da intervención como último recurso, é dicir, estamos nunha situación que nos apremia o tempo e como último recurso, se é necesario, falamos dunha intervención, así tamén como tamén o reclama o propio comité de empresa. Claro que o estatuto é importante aprobalo e nós sempre, a pesar de que no goberno de España este o Partido Socialista, nosotros sempre reivindicamos unha solución por Alcoa, vamos a todas as manifestacións, a semana pasada foi na subdelegación do goberno e ali estamos
cousa que o Partido Popular costalle por reclamarlle a Xunta de Galicia porque son do mesmo cor político. Por tanto, claro que o estatuto é importante, pero que agora tampouco é a solución definitiva. Agora o problema non é da enerxía, desgraciadamente, por esta crise. Por tanto, claro que hai que aprobar o estatuto e seguímolo reclamando. Están dando pasos dende Madrid, acabase de aprobar o Fondo de Garantía. É dicir, estamos dando pasos, pero agora non é suficiente a aprobación do estatuto. Agora, pois, se chegamos se hai que intervir, pois temos que intervir temporalmente, porque, repito, apremianos o tempo e queda un mes. Moitas gracias. Moitas gracias, doña María. Ten un turno de peche, don Efrén. Ben, señor Castiñeira, eu pensei que iba a estar a outra altura no momento que están os traballadores da Alcoa. A enerxía ten que ter unha solución, eso compartímolo, por daí a nosa proposta dunha tarifa eléctrica galega que non só solucionaría os problemas da Alcoa, sino de outras industrias e de moitos autónomos. Pero aquí, decía ao principio, estamos con a espada de Damocles xa moi cerca. Só quedan dúas solucións. Solución para a enerxía con a tarifa eléctrica galega e a intervención. Piden os traballadores, piden os partidos políticos que os defendemos e non me entre non debate de se unha intervención, unha nacionalización danos igual. Salvemos os postos de traballadores. E, ademais, lanzamos a mensaxe que están a berrar os traballadores nas manifestacións que e vai para os dous gobernos a mesma altura os poño de responsabilidade é que as cubas non se paran. Moitas gracias, don Efrén. Bueno, pois esgotado o debate deste punto, o punto número 9, moción do Grupo Provincial do BNG para reclamar a nacionalización de Alcoa. Sometemos a votación. Votos a favor? Que foi o que entendín. 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 12 abstencións. Queda, por lo tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 10. Tamén unha moción do BNG para o avance social na protección e acompañamento das víctimas de agresións machistas. Para expoñer esta iniciativa, ten a palabra tamén don Efrén Castro. Ben, vai ser unha moción complicada de defender para min, pedín podela defender porque o machismo golpea a toda a sociedade, pero nestos días golpeou dunha forma moi dura a Vila de Sarria con 3 agresións machistas, a cada cual máis deleznable ou máis vil, e, polo tanto, pedín ser a voz desta moción e as miñas compañeiras accederon e, polo tanto, agradezco. Decía que era duro porque calqueira que pase por Sarria ou que teña conocidos alí ou con esa sensibilidade, pois sabe no estado de shock no que estamos. Traíamos esta moción presentada antes das segundas agresións a 2 menores na Vila de Sarria e decíamos que tiñamos algo mal como sociedade porque cada vez se daban agresións máis comúns e de edades máis certeras e, por desgracia, o destino xogounos unha mala pasada e acertamos e ojalá non huberamos acertado. Facemos unha reflexión que algo estamos a facer mal como sociedade e creo que cada vez que xustificamos un comentario machista fallamos como sociedade. Cada vez que alguén achaca a espallamento do coronavirus a unha manifestación feminista como a do 8M e non a outras miles de concentracións de persoas como o fútbol, fallamos como sociedade. Cada vez que xustificamos, cuestionamos, damos voz a discursos que contradicen, negan a existencia da violencia machista, fallamos como sociedade. Cando nos poñemos a gobernar a lados deses grupos políticos que din que as mulleres non teñen dereito a ser libres e que se teñen que sentir medo porque os homes podemos ejercer violencia contra elas, fallamos como sociedade. Cada vez que
como institucións, ou sexa a xusticia, ou seamos nós, non somos capaces de dar o apoio e a protección que necesitan esas vítimas despois de sucesos tan graves, estamos a fallar como sociedade. Polo tanto, creo que está chegando un punto que temos que tomar medidas urxentes e resetearnos como sociedade, porque senón eu non quero vivir nunha sociedade así. Eu non quero estar nun estado onde che caiga máis pena por cantar unhas cancións un rapeiro e que falen do rei que por violar a unha muller, e isto sona moi duro dito así, pero é real, vivimos nunha sociedade en que está máis penado cantar unhas cancións que exercer unha violación, polo tanto temos que resetearnos. A moción fala dunha serie de medidas que creemos que axudan a que, xa que son tan comuns estas agresións, temos que acompañar e protexer as vítimas. E son uns puntos sencillos, pero que despois de falar con profesionais da xusticia, con vítimas afectadas, creemos que axudarían moito a mellora nese cuidado das vítimas. Queremos que hai que ampliar a oficina de vítimas na xustiza, porque aquí en Galiza só están nas 7 cidades galegas, e desas 7 cidades só 7 días na cidade de Compostela. Polo tanto, unha vítima de agresión ten os dereitos e agreden nas cidades, pero se pasa no rural, como moitas veces pasa, pois está máis protexida. Polo tanto, hai que ampliar esa red, dotala de medios e profesionais para que sean capaces de amortiguar o golpe e explicarlle como funciona o sistema despois dunha denuncia, o sistema judicial, que a veces é moi arisco e moi difícil de entender para unha vítima. Temos que garantizar a gratuidade da atención xurídica para as vítimas, que aunque creamos que pasa en todos os casos, non no 100% dos casos das agresións sexuais, polo tanto hai que consideralas todas como agresións machistas e violencia de xénero para que teñan acceso e informalas. Como non, esta provincia sigue abandonada e no que ten que ver con a creación de un xulgado de violencia de xénero, este tipo de temática ten que estar tratado por especialistas e por xente que teña formación no tema e formación en igualdade en xénero. E tamén reformular os centros de información á muller, que fan un traballo excepcional, pero que están sin medios e son moi poucos e deixan fora, por a lei, os casos de vítimas de agresións que non son no ámbito da parella ou da exparella. Polo tanto, hai que dotar esos fins e espallalos. Temos unha lei galega que se aprobou no ano 2007, que daquela era puntera, era o exemplo do mundo, que quedou sin desenvolver, sin dotar de recursos, e esta sociedade xa non aguanta máis. Avanzouse moito, gracias á loita feminista, pero algo está fallando se non a sociedade están pasando estas cousas a diario. Agora tócanos de moito máis cerca os veciños de Sarria, os desta provincia, pero o triste é que non é algo especial que pasou en Sarria. Isto pasa a diario, pasa de contío e hai que reaccionar. Temos que poñer medidas de educación e condenar calquer atisbo de machismo que hai na sociedade e condenalo, porque o demais o que estamos é facendo que estas cousas pasen. Polo tanto, nos traíamos esta moción e hoxe faise máis dura defendela por culpa dos sucesos que pasaron. Moitas gracias, don Efrén. Doña María Loureiro, segundo, ten vostede a palabra para posicionar o Grupo Socialista. Gracias, presidente. Se hai un partido político que non precisa demostrar do seu compromiso pola igualdade e contra a violencia de xénero, ese é o Partido Socialista. Foi un goberno socialista que impulsou a aprobación da primeira lei integral contra a violencia de xénero no outono de 2004. Foi o goberno galego, presidido por Emilio Pérez Touriño, quen situou a igualdade na axenda política galega coa lei integral contra a violencia ou coa lei de igualdade no traballo de homes e mulleres de Galicia. Aínda hoxe en vigor, mailo recortes e os incumprimentos do Partido Popular de Feijóo. Mailo traballo feito e o camiño percorrido, moito queda aínda por facer, especialmente en Galicia, onde a igualdade non está nunca na primeira liña das medidas do Partido Popular.
A Feijóo non lle preocupou a paridade dos seus gobernos e non lle importa que despois de 11 anos de goberno aínda teñamos comarcas en Galicia que carecen dun centro de información á muller. A crise do COVID-19 amosou que tamén nas pandemias é preciso ollar as medidas dende unha perspectiva de xénero. As vítimas de violencia tiveron que convivir cos seus agresores. Durante máis de 2 meses, as familias monoparentais estiveron entre as que máis axuda precisaron por parte dos concellos, bolsas, comidas. As mulleres perderon o seu emprego nos sectores máis precarizados e deberon facerse cargo dos cuidados das persoas dependentes co peche de centros de día e da atención terapéutica. De novo, a pobreza, a exclusión e os cuidados levan o nome de muller. Mentres a ultradereita acusa o feminismo e quere facernos creer que non hai violencia machista, o certo é que a pandemia deixounos un incremento dun 60% nas chamadas ao 016. A realidade de violencia e desigualdade é máis forte que os argumentarios de algúns políticos. Temos ser quen de incorporar as perspectivas de xénero á xestión das crisis sanitarias, sociais ou económicas. Tiveron que ser os colexios farmacéuticos que puxeran en marcha a iniciativa Mascarilla 19, unha clave que facilitaba que se cursase a denuncia cunha visita a unha farmacia, no caso de vítimas que tiñan problemas para facer unha chamada sen alertar o seu agresor. Tantas rodas de prensa do señor Feijóo non lle deixaron tempo para que a prevención da violencia de xénero tivera o protagonismo e os investimentos precisos. Os socialistas lucenses defenderemos sempre as vítimas, escoitaremos as súas reclamacións e impulsaremos as reformas que contribúan a acabar para sempre ca lacra da violencia de xénero. Nada máis de momento, presidente. Gracias. Moitas gracias, señora Loureiro. Por o Grupo Popular, ten agora a palabra o señor Balado. Sí, gracias. Bos días a todos e todas. Nós estamos de acordo co fondo da cuestión, manifestamos o mesmo que manifestamos neste salón de plenos hai agora 4 anos e medio, cando no mes de febreiro, máis ou menos do ano 2016, se trouxo a este pleno unha moción semellante. Daquela pedíase a creación dun xulgado específico para Lugo. En aquel momento xa manifestamos que calquera logro, por pequeno que sexa, que se consiga en materia de prevención e defensa contra a violencia de xénero é un logro importante. Por iso, motiva que esteñamos de acordo co fondo, non coa forma, xa lles adiantamos. Vostedes verten afirmacións falsas na súa exposición de motivos e, sobre todo, nas propostas de acordo, que agora pasarei a decirlles. Que poñen de manifesto que, efectivamente, non teñen intención de darlle solución ao problema. Vostedes o único que pretenden é vir a este pleno a quedarse con un titular para que os medios de comunicación o saquen o día de mañá nos respectivos xornais. Se quixeran solucionar o problema, non incurrirían nos mesmos erros que incurriron hai 4 anos e medio e non dirían cousas cheas de falsedades como din na súa exposición de motivos. E que incluso, se se fixan hasta na redacción, propóñena ao pleno do Concello. Propóñena ao pleno do Concello. É dicir, isto é a Deputación. Eu entendo, señor Castro, un erro cometeo calquera. Pero isto, o que pon de manifesto é que esta moción se redactou á prisa e correndo para xustificar o cupo, sin importar o fondo da cuestión. Mire, señor Castro, o problema non se soluciona copiando e pegando e despois votando neste pleno. O problema solucionase demostrando que se queren adoptar e que se queren votar medidas que de verdade solucionen o problema. Dicen vostedes na súa exposición de motivos que existe carencia de medios materiais, de personal, de falta de formación, unha serie de cousas que son totalmente absurdas, porque a min gustaríame que vostede estivera presente ao lado dunha vítima de violencia de xénero dende que presenta a denuncia na comisaría de policía, por poñerlle un exemplo, hasta que é atendida nos xulgados. Gustaríame que estivera ali a formación, o cuidado co que se trata, e, sobre todo, a información de dereitos e toda a atención que se lle dispensa por parte dos policías, lle poño isto como exemplo, dende que unha vítima presenta a denuncia, é extraordinaria. Eu non sei a que formación se refire vostede, nin sei que é o que pide porque tampouco concreta na súa moción. Dende información sobre axudas, sobre a xestión das pernoctas se foran necesarias nos centros de acollida, roupa, prestación alimentaria, prestacións
prestacións económicas derivadas do seu illamento e, efectivamente, da denuncia presentada. O trato e o cuidado co que é atendida calquera vítima nos xulgados desta capital ou nos xulgados de instrucción de calquera punto da provincia é extraordinario. Eu sigo sin entender a que se refire vostede. Denuncia vostede a falta de medios materiales, que tampouco enumera. Eu non sei a que medios materiales se refire vostede, pero mire, de todas as materias que se instruen na orde xurisdicional penal, a de violencia machista é a que máis medios concentra e a que máis medios acapara. E lle vou poñer unha comparación. Unha muller denuncia lesións ou unha muller denuncia unha tentativa de homicidio e non ten o mesmo trato, aínda sendo o mesmo xuez, que se denuncia violencia machista. Eu por iso lle digo, deberá estar vostede presente, porque non diría moitas das cousas que está dicindo aquí. Dice vostede que as persoas que interveñen non teñen formación. Mire, ata os colexios de abogados de Galicia, non dé a cabeza que lle vou dicir, ata os colexios de abogados de Galicia teñen un turno especial de violencia de xénero que asegura que calquera letrado que asista a unha vítima de violencia machista ten que ter unha formación especial que non ten para ningunha outra materia. E estou dicindo, é dicir, asegúrase ata ese punto. Os propios letrados que interveñen teñen a obriga de contar cunha formación especial para atender ás vítimas de violencia machista. E entón, a min gustaríame que vostede se referira a que falta de formación ou a que falta de medios temos que votar, porque eu non entendo que é o que veñen a dicir aquí. Votas en falta, nesta exposición de motivos, unha alusión, sobre todo, aos nenos. Por que? Porque a Lei de Infancia e Adolescencia do ano 2015 recoñece aos nenos como vítimas da violencia machista tamén. E vostedes nin sequera fan unha sola alusión aos nenos. Dende o ano 2015, esta lei que entrou en vigor, a Lei de Infancia e Adolescencia, modificou tanto a Lei do 2004 estatal de violencia de xénero como a Lei galega, recoñecendo, como digo, aos nenos como vítimas. No ano pasado, no ano 19, 45 nenos quedaron orfos e 3 morreron. Pero claro, vostedes, nin unha sola alusión aos nenos, porque o tema de debate que queren traer aquí a este pleno é o machismo contra o feminismo. Iso é o que queren conseguir hoxe neste pleno. Non falar das vítimas, non solucionar o problema, senón falar do machismo contra o feminismo. Din vostedes na súa exposición de motivos, igualmente, piden que a Administración de Xustiza garanta a gratuidade da atención xurídica e pídenllo á Xunta de Galicia. Non te lo pierdas, cando o competente é o Estado. Mire, a Lei Galega de Violencia de Xénero, a Lei Galega do ano 2007, xa recoñece este dereito á asistencia xurídica gratuita. Eu invito a que lea o artigo 29 da lei que se remite a lei estatal e dice as vítimas todas terán asistencia xurídica gratuita, de acordo cos límites establecidos na legislación estatal, que é a Lei de Asistencia Xurídica Gratuita do ano 1996, artigo 3.3. Cal é o problema? O problema é que o que hai que modificar é a lei estatal, claro, non a lei galega. A Lei de Asistencia Xurídica Gratuita. Moitas gracias, rematou o seu tempo. Gracias. Gracias, señor Balado. Señor Efrén, o señor Castro ten usted o segundo turno. Señor Balado, puxemo moi difícil, vou intentar non romper as formas, eu son un deputado que intenta manter as formas, pero a verdad é que creo que non estuvo á altura desta institución nin do posto que representa. Dígolle sinceramente, porque hai un montón de denuncias e de profesionais da xusticia que, por exemplo, dicenlle que as vítimas de calquera agresión machista teñen que esperar nun pasillo. E non hai sala. Non me interrumpa que eu non o interrumpín. E merecía ser interrumpido. Por favor, non dialogue. Merecía ser interrumpido. Teñen que estar nun pasillo con calquera outro que pase por ali e nunha situación moi dura en estado de shock. Si sufren unha agresión alá onde non hai oficina de vítimas ou onde non está porque é fin de semana, non teñen asistencia dunha psicóloga para que lles explique o procedimento e as asesore. E evidentemente a Policía Local, a Policía Nacional ten un servicio que está formado e funciona ben, pero non teñen acceso a todas as vítimas, o sea que entérese.
Deixen xa o discurso fascista de vos e empecen a defender as mulleres, porque o que acaba de decir aquí vostede é indigno. Decir que as mulleres que sufren unha agresión teñen todo o do mundo e que están moi ben protegidas é unha falacia tal que debería darlle vergonza o que acaba de decir. Debería estar máis que avergonzado. É o discurso máis machista e máis fascista que se produciu nesta Diputación desde que existe democráticamente. E non levanten os brazos, porque yo digo sinceramente, falen con as vítimas e cos profesionales, falen con as vítimas e cos profesionales e pregúntenlle se non hai eivas. Pregúntenlle se non hai eivas. Pregúntenlle se as vítimas se sinten acompañadas. Señor Castro, un momentiño, home. Un momentillo, señor Castro. Mire... Volvollelo decir, si quere. Un momento, por favor. Por favor, jode para tú. Oiga, mire unha cousiña, señor Poi. Señor Poi, si sigue así, vou nos chamar a orden. Señor alcalde do Vicedo, relájese un pouquiño que non está usted no Vicedo. Así que tranquilo. Hai un señor no uso da palabra e ten dereito a expresar o que considera igual que vostedes, e sin interrumpilo. E se non quere estar aquí, saia para fora. Se non quere estar, non é obligatorio estar aquí, O que é obligatorio é escoitar a outra parte. Iso é o democrático. Iso é o democrático. E se non queren escoitar, salgan. Non pasa nada. Ahora, o que lle vou consentir é que interrumpan, porque tampouco interrumpeu o señor Balado. Así que continúe vostede, señor Efrén, polo tempo que lle faltaba, que era aproximadamente de 1 minuto. Continúe, señor Efrén. Ben, volvo a decir, e ademais son que se enfaden, e que me importa moi pouco que a vostedes se enfaden. Si creen, por algún momento, que o sistema, e incluyo a todas as institucións, están á altura de cando as mulleres sufren agresións machistas e accións sexuais e de outro tipo, si creen que vivimos nun mundo en que lles damos todo o que necesitan e que esas mulleres se sinten protegidas, é que son os machistas e os fascistas. E volvo a decir aunque se cabreen, porque esa defensa que fixeron é que é indignante. É indignante para min, é indignante para as mulleres, é indignante para a sociedade. É indignante. Sinceramente non pensei que estuveran a esa altura. Dígollelo sinceramente. E pincharon en hueso, porque as mulleres hai moito tempo que dixeron que xa basta. Xa basta de xustificalo, señor Castiñeira. Xa basta de xustificalo. Eu podía haber comprado que se fixeron avances, pero que digan que as vítimas están protegidas é indigno. Gracias, que dei un turno de peche. Moitas gracias. Señora Loureiro, ten vostede Gracias, o segundo turno. presidente. As mulleres maltratadas o que queren en dereitos e protección, no paternalismo. Pero voume remitir ao Concello de Viveiro, ao Partido Social de Viveiro, que colle 7 concellos. O pasado 12 de abril do ano 2019 tivo lugar a celebración da Mesa Local de Coordinación contra a Violencia de Xénero. Son as probas, non? No punto da orde do día dos rogos e preguntas, os representantes dos xulgados de violencia sobre a muller de Viveiro, xulgado de primeira instancia e instrucción número 2, presentaron á mesa un rogo para que se solicite á Dirección Xeral de Xusticia da Xunta de Galicia, non é ningún partido, senón funcionarios do xulgado da primeira instancia de instrucción número 2 de Viveiro. Solicitaron a habilitación dun espazo digno como sala de espera para as mulleres maltratadas que comparecen no xulgado. No rogo presentado do que axuntábamos a Dirección Xeral, explícase cales son as condicións, e non presento a foto porque non a teño aquí, pero sí que saleu nos medios de comunicacións, explicábanse cales son as condicións na que se atopaba a actual sala de espera. Era un archivo e unha silla nada cómoda, a pesar de que o Concello levaba 4 anos cedendo un edificio contigo, xulgado, para ampliar as instalacións. Con esas probas xa me remito, non teño máis que decir, simplemente decir que a política de recortes en materia de igualdade da Xunta está aí. As subvencións específicas para mulleres empezaron a dar no ano 2019 con un presuposto moi corto. O Concello de Viveiro este ano optou por esta subvención, sí que conseguiu, pero un Concello
de 15.500 habitantes para poder contratar a mulleres que sofreron violencia de xénero só nos deron dúas para poder contratar a dúas mulleres. Repítome, creo que a política de igualdade do Partido Popular da Xunta de Galicia deixa moito que desexar. Estamos vendo que pacta con partidos de extrema dereita. Non vou a decir o que dicen das mulleres e o que dicen da violencia de xénero, pero ás probas me remito. Nada máis que decir. Moitas gracias, señor Loureiro. Por o Grupo Popular, segundo turno, por señor Valado. Ben, pois continuando co que decía antes, señor Castro, vostede non veo aquí a falar en serio. Vostede veo aquí buscar un motivo para tildarnos de machistas aos membros do Partido Popular, aos deputados deste grupo, como fixo outra compañeira socialista hai 4 anos, doña Sonsoles, que agora non está, pero chamounos agresores das mulleres, buscando un motivo, sin máis. Vostede veo aquí a intentar insultarnos, porque vostedes creen que son os dueños de certos conceptos como a igualdade, a loita contra a violencia de xénero, e non é certo. Vostedes utilizan moitas veces a dor das vítimas para conseguir votos. E remitíndome ao que lle dicía antes, mire, o Goberno Central é o que debe definir os supostos de gratuidade da asistencia xurídica ás vítimas. Non a Xunta de Galicia. Isto non é un invento que veña dicindo este alcalde ou este deputado do Partido Popular. É o Goberno de Estado. O que pasa que eu comprendo que usted non quere incluir numerosas propostas de acordo nas que teña que instar ao Goberno de Estado, porque queda mal, claro, cos seus socios de Goberno aquí, e queda mal co resto da izquierda. É dicir que é o Goberno do Estado o que ten que cambiar a Lei de Asistencia Xurídica Gratuita Estatal, a Lei 1/96, queda mal deste pleno. E o mellor é, claro, votarlle a culpa á Xunta de Galicia, que total, con unha sardiña máis, ben pode o burro, señor Castro. E mire, cometen vostedes outro erro, o mesmo que cometeron no ano 2016, cando dicen crear un xulgado específico de violencia de xénero para Lugo. Xa lles dixemos daquela que vostedes discriminan o rural, que a creación dun xulgado específico para Lugo supón que o resto dos partidos xudiciais non teñan xulgado específico. Naquel momento, ustedes argumentábano dicindo é que así as vítimas poden estar mellor atendidas. Vostedes o que queren é facer peregrinar as vítimas por toda a provincia de Lugo. Houbo algún ou algunha que incluso me dixo é que podría desplazarse o xuez desde Lugo hasta algún dos partidos xudiciais. É dicir, non queremos que a vítima espere ás portas do seu xulgado e queremos facerlle esperar polo xuiz. É dicir, a vítima que esteña en Viveiro ou esteña en Becerreá ou esteña na Fonsagrada espera 1 hora e media polo xuiz que lle chegue para ser asistida. Esas son as súas propostas, señor Castro. Ao final, vostede ten que nos dar a razón. Ustedes viñeron aquí, como veñen sempre, conseguir un titular, non darlle solución a un problema, porque este erro que cometen é o mesmo que cometeron no ano 2016. Son numerosos os colectivos de persoas maltratadas, de mulleres maltratadas, grupos de presión, grupos políticos que dicen que o Estado, o Goberno do Estado, está incumplindo o Pacto de Estado de Violencia de Xénero. Por qué? Porque a lei galega sí que está desenvolta. Cal non está desenvolta? A lei estatal, señor Castro. A lei galega recoñece a gratuidade da asistencia xurídica, pero non pode prestala porque a lei estatal non o permite. Mentalícese. O que ten que traer é propostas serias e propostas nas que efectivamente se inste a administración correcta. Nada máis pola miña parte, moitas gracias. Gracias, señor Valado. Ten un turno de peche, don Efrén, para 1 minuto. Señor Valado, colouse, non sei de que está falando, non sei en que mundo vive, non o sei. Non sei en que momento lle importa si quen ten que dar atención é a Xunta, que, por certo, a lei aprobou no bipartito, que vostedes, oíndos falar, están a anos luz do que significou esa lei. Pero se pon a lei, ten competencias a Xunta de tal, e se ten que ser o Estado, que sexa o Estado. Pero é o que dixen que todos, e incluía incluso esta administración, todas fallamos, e fallamos como sociedade. E non se trata aquí de buscar unha confrontación, o que pasa é que estamos a fallar como sociedade. E incluyo a todas as administracións do Estado, e incluyo a nosa, que traballamos, pero estamos a fallar e non chegamos, porque se pasan estas cousas é que non chegamos. Entón, señor Valado, a min pareceme vomitivo o que acaba de decir por aí. Porque fale cos profesionales da xustiza, fale con as asociaciones de vítimas e dígalles se o que temos montado é un sistema
amigable para as vítimas. Por que non? Gracias. E non é cuestión de que o goberno haxa, é que non somos capaces de Efrén. darlles esa protección. Moitas gracias, don Efrén. Bueno, pues, votado o debate deste punto, sometemos a votación a moción do Grupo Provincial do BNG sobre o avance social na protección e acompañamento das vítimas de agresións machistas. Votos a favor. Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 11 da orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular para levar a cabo un plan de posta a disposición do parque móvil provincial para todos os municipios da provincia que teñan unha poboación inferior aos 20.000 habitantes. Este punto vaino expoñer a todos nós o deputado don Jesús Núñez. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señoras e señores diputados. Bueno, traemos unha moción que xa en reiteradas ocasións aportamos ao pleno desta Diputación no sentido de poñer a disposición de todos os concellos o parque móvil, reconocendo que o mantemento das carreteras como as demais infraestructuras tanto provinciales como municipales é unha competencia ineludible da Diputación e sabendo de a disposición para a Diputación dos equipos de riego necesarios, así como de todo o equipo de logística para facer fronte ao suministro de materiales e incluso personal para a actuación destes equipos de riego, solicitamos que ditos equipos de riego funcionen en todos os concellos da provincia sin distinción nin discriminación. Ben é sabido que durante estes últimos anos, por desgracia, non foi así. No ano 2016, nesta mesma moción prácticamente que se trouxo a Diputación Provincial, chegouse a un acordo para constituir un grupo de traballo, unha comisión, na que estuveran representados todos os grupos políticos, sin excepción, e un representante de vías e obras da Diputación. Acordo que, por desgracia, non se levou a cabo en ningún momento, polo cual volvemos a traer a solicitude de que se cree este equipo de traballo e que se cree, asimismo, unha folla de ruta clara para saber exactamente en que concellos vai a traballar os equipos de riego e as fechas nas que vai a traballar e poñelos a disposición de todos previa petición dos representantes municipales en cada un dos casos. Lóxicamente, a prioridade entendemos para todos que sería o mantemento das vías provinciales. Sin duda ninguna, a maior parte dos concellos, por desgracia, atópanse en un estado lamentable, pero tamén pedimos a colaboración en todos os concellos máis pequenos, fundamentalmente nos de menor población, porque os recursos que temos, desgraciadamente, son moito menores, para poder incidir e traballar sobre as vías municipales. Entón, consideramos que xa que estamos en un pleno de tanto contido, digamos, de igualitario e que sea igual para todos, pois, bueno, ahora a Diputación ten un excelente momento para demostrar que non hai partidismo e que os medios están a disposición de todos os concellos, o cual non ven sendo así históricamente. Eu non quero entrar en un debate de tú máis, tú menos, pois, peor para ti ou mellor para ti, ou que sea competencia de un ou do outro. En este caso, as competencias eu creo que están claras e definidas, entón, o que propoñemos é directamente realizar un análisis da situación en todas as vías provinciales e incluso as municipales previo informe dos concellos correspondentes e elaborar un plan claro e transparente para solucionar estas anomalías, contar cos equipos de rego da Diputación, que todos esteamos representados en este grupo de traballo. Non me gusta chamar comisión porque sabemos que as comisións moitas veces se constituyen para
non solucionar problemas. Entonces, como un grupo de traballo que propoñemos que antes de finales do mes próximo este creado, en o cual teñamos todos voz e voto e seamos capaces de chegar a puntos de acordo. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Núñez. Ten agora a palabra o don Efrén. Sí, o meu grupo, a modo de protesta ante a actitud do Partido Popular, non vai interpelar as mocións do Grupo Popular. Moitas gracias. Por parte do Grupo Socialista, ten a palabra don José María. Sí, señor presidente. Eu vou a defender unha moción aquí que, bueno, parece ser que, non sei, se os do Partido Popular están de vacacións ou están moito metidos na campaña electoral, porque responde traer unha moción a unha pregunta que fixeron o 26 de maio, no pleno pasado, na que o presidente, unha pregunta dese tipo non tiña datos, comprometeuse a contestar hoxe, e, bueno, isto é traballar a mitad ou duplicar a cuestión para ter unha moción deste tipo aquí. Pero, bueno, eu vou a contestarlle. Porque eu asistín, como diputado provincial, ao desmantelamento do parque móvil, como diputado provincial na oposición. Pero tamén asistín a un goberno bipartito, como lles gusta moito esa palabra do Partido Popular, a creación dese parque, recuperación, rexeneración, e hoxe é un modelo a seguir. Está ben que agora os diputados do Partido Popular pidan este tipo de traballo e este tipo de cousas. A igualdade, que, bueno, que dicen que é desorganizado. Eu creo que os concellos cada vez necesitan máis axuda. Hai concellos pequenos con redes viarias moi extensas que necesitan moita axuda e pouca población, e outros deféndense. Pero, claro, pedir aquí igualdade cando, bueno, en pouco tempo, en 6 meses que estiveron aquí no goberno, a igualdade non se viu, xa direi por qué, simplemente teño uns argumentos. Pero, bueno, claridade e transparencia non a houbo daquela, eso está claro. E, mire, non imos facer un plan anual da posta a disposición de vehículos, porque iso non é o que cumpre planificar. O que importa non é cada vehículo, senón os traballos que se fan ca súa axuda. O que planificamos nós e os técnicos desta casa son as accións de mantemento da red viaria provincial, a red viaria máis grande da provincia de Lugo, da provincia de España, non? 4.000 e pico kilómetros. É dicir, acabamos de facer un plan único con criterios técnicos, equitativos, aprobado por unha maioría, donde a maior parte do diñeiro vai destinado á red viaria provincial. Eu creo que sí, aos concellos non lles chega, é normal, cada vez axudamos máis, pero eu creo que o que están planteando casi é que a Diputación, mentras dura, porque está aí, uns poden nos gustar ou non, pero hai dúas. Ou a Diputación empeza a absorber os concellos, porque non se sosteñen, ou os concellos absorben a Diputación, porque a Diputación ten que manter, en primeiro lugar, a súa red viaria provincial. Eso, 4.000 e pico kilómetros de carreteras. E destinar o parque móvil aos concellos, cando xa hai un plan único para eso, pero, aparte deso, eu creo que o presidente ten na súa mente axudar tamén os concellos, pero que eu creo isto non cabe aquí aprobalo. Dentro de pouco virán ustedes a decirnos que a cultura ou o deporte é todo igual na provincia, e non é. Hai unhas partidas para cultura e deporte, e o diputado de Cultura e Deporte ten que planificar o seu traballo, porque estamos nun goberno onde tamén tomamos as nosas decisións. E non por eso estamos perxudicando a nadie. Eu creo que esta moción sobra, isto equivale a que, bueno, non fan ustedes os deberes. Eu xa non sei se é o Partido Popular o que fai isto, ou é este, despois de ver, escoitar por aquí o do COVID, despois de escoitar o da muller, eu tamén lle dou un apoio aí ao compañeiro do BNG, sinceramente, que é para cabrearse, escoitar a verdad moitas cousas das que din aquí vostede, citar aquí claridade e transparencia, que Agustín xa estuveches aquí tamén moitos anos. Eu creo que isto non é normal. Hai que traer aquí cousas que traballen pola provincia. Parece como se antes do COVID
non houbera problema. O problema sigue sendo a Xunta de Galicia, que tiña as competencias en sanidade. Eu son diputado de Cooperación dos Concellos. Pasará o COVID, ojalá pase, pero é que se non pasa, seguimos sin camas UCI, seguimos co mesmo problema. E parece que o problema só o ten Madrid. O problema é dun goberno e dun señor que me acaban de pasar unha foto que está colgado nunha farola en Castroverde e detrás del nin pon PP, nin un azul, nin unha gaviota. Un chico con gafas que pon Feijóo 20. Galicia ten dous problemas. COVID-19 que pase e Feijóo 2020. Eses son os verdadeiros problemas que ten este país, simplemente. Pois de momento... Moitas gracias, don José María. Segundo turno, señor Núñez. Bueno, xa me tardaba en chegar a mención a Feijóo, chegou a última hora, bueno, pois ben vida sexa. Nosotros o único que planteamos aquí é unha moción que afecta directa e únicamente a política da Diputación. Non traemos nada que afecte nin a política da Xunta, nin a política do Goberno Central. É a política da Diputación. E ustedes son políticos na Diputación. Nosotros somos políticos na Diputación. Tamén nos concellos. Tendo en conta que a Diputación é a nai, por decir de alguma maneira, de todos os concellos, paréceme que aquí é o sitio onde debemos de falar esas cousas. Non no Parlamento no Hórreo, nin tampouco nas Cortes en Madrid. Aquí. Ustedes vanse polas ramas, o representante do Bloque nin se molesta en contestar, ao mellor é que non ten nada que decir, e vostede vaise polos cerros de Úbeda. Pero se o único que lle pido é que nas Nogais teñamos o mesmo servicio do equipo de riego que ten vostede en Castroverde. Se non lle pido ninguna outra cousa. Pídolle o mismo. E falo de Castroverde, falo das Nogais porque somos os alcaldes que estamos en este momento intervindo. Non lle pedimos nada máis. E pedimoslle que a Diputación tome un acordo. Non queren votalo a favor, voten en contra, pero non se me veña con disculpas de mal pagador. A historia é clara e concisa. Nosoutros na Diputación dispoñemos de 3 equipos de riego, dotados perfectamente, con todos os medios, con toda a logística implementada para atendelos. Póñanos a disposición de todos os concellos. Non queren constituir a comisión ou equipo de traballo? Perfecto. Pero fagan algo para que sea un reparto xusto e chegue a todos os veciños da provincia, que todos teñen os mesmos dereitos. En algún caso, incluso, cumplan as súas promesas electorales, que as fixeron os seus representantes nos concellos onde non gobernan eles. Gobernamos outras forzas políticas, pero prometeron, concretamente no meu concello, que a Diputación iba a arranxar todas as carreteras. Bueno, pois cumplan o que ustedes prometeron, non lles pedimos nada máis. E cumplan co primeiro deber dun gobernante, que o día seguinte ás eleccións olvidarse de quen votou e dedicarse a gobernar. E gobernar para todos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Núñez. Don Efrén, renuncio ao turno. Señor José María. Sí, bueno, eu creo que do que eu falaba é un problema como os demais, como os que se trataron aquí. Por que non lle pide a Feijóo? Por que a Xunta de Galicia non lle pide que faga un plan único pos concellos? Pero que va un plan único parecido aos concellos, que sea equitativo con todos os concellos. Onde está ese plan? Que vimos a pedir aquí? Isto é inaceptable. A Diputación ten un plan único e ten uns equipos de rego provincial para manter as súas carreteras e para axudar a aqueles concellos que considere. Eu estou totalmente en contra. Creo que todos o entendemos perfectamente. Por que non piden a Xunta de Galicia que utilice os criterios de igualdade de todo? Pero é que, ademais, en pouco que gobernaron vostedes, mire, lle vou a dar uns datos. Simplemente collo 3, porque estou falando de máis de 4 millóns de euros que desde que levo na Xunta de Goberno, desde fai un ano, aprobados a concellos do Partido Provincial. Esa foi a igualdade de 6 meses e de 3 anos de chantaxe política o que dedicaron. Pero este Goberno provincial, PSOE e BNG, desde fai un ano na Xunta de Goberno leva aceptado. Pero só lle vou a dar uns datos, porque aparte do plan único, simplemente quero recalcar tres ou 4. Mire, Castro de Rei, investindo na rede rega do campo de césped, 16.000 euros, pero eso é
algo ridículo, porque é un pouco diñeiro. O Corgo, convenio para a mellora de pistas, núcleos, Campelo, Vilapén, Iglesia de San Cristóbal, 153.000 euros. Tivo plan único, tivo un convenio, e quere tamén un equipo de riego. É mellor asumir a Diputación ou do Concello. Voulle dar outro, simplemente. É pequeniño, Convenio Diputación Concello Mondoñedo para a mellora de vías, 149.000 euros. Isto foi a igualdade que defenden vostedes. Apertura do tramo viario, ordenación mobiliaria e casco urbán en Outeiro de Rei, 106.000 euros. E outro, para o mesmo, 69.000 euros. Vámonos ao Concello do Sabiñao, para un abastecemento de auga, 181.000 euros. Convenios extraordinarios, que foi a igualdade que deron vostedes en pouco tempo. E a maiores o equipo de riego. Eu non tuve ningún equipo de riego fai anos, nin ningún convenio excepcional. Eu non sei o que fan logo algúns concellos. Eu estou de acordo que o presidente tomará decisións, que para eso asume e xa responderá. Eu defendo unha moción, el defende unha pregunta, porque a pregunta mantena defenderá el que é maior dela. Pero eu digo que a súa igualdade está onde está. Cando están en 6 meses o que fixeron. Esta Xunta de Goberno aprobou máis de 4 millóns de euros desde agosto do ano pasado a hoxe para concellos do Partido Popular. Gracias, don Esa é a súa igualdade. Gracias, presidente. Gracias. É un turno de peche, señor Núñez, un minuto. Mire, a realidade é que vostede non respostou absolutamente nada do equipo de riego, que é do que eu falei. E falamos pedindo no básico que actúe en carreteras provinciales. Non, é que non falou dos equipos de riego, falou de outras cousas. A moción é clara e concreta. Refírese aos equipos de riego e refírese fundamentalmente ás vías provinciales, porque en algúns concellos as vías provinciales están moi ben, pero en outros están moi mal. E é o prioritario. E se dá tempo e quedan recursos, atenderáse tamén ás vías municipales, que é, por cierto, tamén unha das competencias da Diputación. En ningún momento falamos de outra cousa. Xa que, ademais, a súa portavoz, a señora Porto, iniciou na súa primeira intervención reconocendo que a Diputación de Lugo é un goberno local, pois pratíqueno. Practiquen a súa doutrina e poñan os medios da Diputación a disposición de todos os concellos. Pero se é algo tan sencillo como eso, non lle estamos dicindo nin que inste a Juan ni que inste a Pedro. Pois instaremos a donde sea necesario cando ustedes traigan unha moción en ese sentido. Pero en este momento o que estamos pedindo é outra cousa, a cual ustedes non repostaron. Gracias. Gracias. Moitas gracias, señor Núñez. Bueno, pois, rematado o debate desta iniciativa, sometemos a votación. Votos a favor? 12 votos a favor. Votos en contra? 13 votos en contra. Queda, por tanto, rexeitada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 12. Agradezco aos señores diputados que, se teñen algo que falar, sallan ao exterior, e se non permanecemos en silencio, por un murmullo molesta. Así que moitas gracias. Pasamos ao punto número 12, que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar ao Goberno Provincial a que poña novamente en funcionamento o complexo recreativo de Augas Mestas. Este punto vai a exercer de portavoz do Grupo Popular o señor Castiñeira. Ten a palabra. Gracias, señor presidente. A planificación e promoción do turismo fluvial que deseñou no seu día o organismo provincial, de maneira, ademais, moi acertada, baixo a presidencia de don Francisco Cacharro, e que tantos froitos deu, está abandonada polo goberno provincial. Dende a Diputación temos a obriga de coidar e temos que deixar e temos que evitar que se afunda o noso patrimonio como se afundeu o catamarán Pelegrín 1. Estamos de acordo en que se invista en vídeos, en feiras e demais. Ademais, existe un plan estratégico de turismo que remata ahora no ano 2020. Pero hai que coidar o que temos. Vemos que existen servicios, equipos e instalacións como ao complexo de Augas Mestas, situado no concello de Quiroga, ao pé do río Lor, moi pretiño da desembocadura do río Sil, que están en estado totalmente de abandono e que poderían estar funcionando perfectamente.
Augas Mestas está inutilizada e abandonada pola deficiente xestión turística do actual goberno. Son as instalacións modernas nun enclave maravilloso na Ribeira Sacra, candidata a Patrimonio da Humanidade, totalmente adaptada ás novas tendencias. É inconcebible que se deixen caer estas instalacións que tanto constaron, casi que 2 millóns de euros ás arcas públicas desta institución, e que se perda a posibilidade de que máis turistas disfruten das mesmas e pernoten na zona. Ante as queixas expresadas tanto por os lucenses que entenden que este complexo non entenden que este complexo siga sen uso, como do propio Concello de Quiroga, representantes deste grupo político visitamos este complexo pouco antes da crise sanitaria e volvémolo a facer nos últimos días. Nestas visitas pudemos comprobar que as instalacións non están operativas e que o único que están abandonadas pola desidia da xestión deste equipo de goberno. A maiores, compre sinalar que a abundante cantidade de erva e de maleza de gran tamaño que hai ao redor das instalacións supón un serio risco de incendio que podría danalas irremediablemente. Entendemos que hai que actuar, de que non debemos esperar a que sexa tarde, como pasou co catamarán de Lugo, Pelegrín que se deixou afundir no río Miño sin usalo, agora poderece nun prado en Begonte. Hai que intervir sin máis demora, así o fixemos constar xa en anteriores ocasións, a través, por exemplo, da presentación de varias mocións en maio de 2017, en xullo de 2018, varias preguntas no pleno do ano 2018, pleno de outubro de 2019, no pleno de xaneiro de 2020, sin resultado algún. Estamos na campaña do ano 2020, está perdida, señora diputada de Turismo, neste sentido esperemos que para o 2021 podamos disfrutar desas instalacións. As características destas instalacións están perfectamente adaptadas ao que requiren os usos propios do turismo da natureza, unha das apostas deste plan estratégico que demora a seriedade coa que foron deseñadas no seu momento polo Goberno provincial do Partido Popular. Os gobernos bipartitos, PSOE e BNG na Diputación, resultaron funestos para o complexo recreativo de Augas Mestas, construídos no ano 1996 e pechado dende o ano 2006. Este complexo conta con unha zona de camping, área recreativa, aparcadoiro de autocaravanas, cafetería, piscina, aseos, duchas e outras cousas. No ano 2004 acometeronse obras de ampliación consistentes en 5 bungalós e a rehabilitación de varias edificacións. Desde esta ampliación o complexo funcionou só durante 2 anos. Coa chegada do bipartito á Deputación, o complexo caeu en desgraza, como case sempre ocorre cando se deixan abandonadas instalacións deste tipo. Sufriron accións de vandalismo, o organismo provincial intentou executar certas obras nas instalacións, concretamente no ano 2017, para repoñer actos vandálicos, pero a verdade é que todo sigue igual e sigue pechado. A Deputación, por acordo do 23 de marzo, sacou a licitación no 2015, burocracia, volveu todo atrás. O conto é que, de verdade, pois parece que a Diputación lle ten manía a estas instalacións, son xa moitos anos e todo sigue parado. É unha verdadeira pena que todo ese patrimonio que ten a Diputación de Lugo aí, nun lugar increíble, pois que non esteña en uso. Pola presente, pois o Grupo Provincial do Partido Popular eleva ao Pleno da Corporación Provincial a presente moción e propón a aprobación do seguinte acordo. Instar ao Goberno Provincial a que faga as xestións oportunas para poñer en condicións de uso e funcionamento as instalacións de Augas Mestas en Quiroga e que reabra canto antes, porque, pese aos anos de abandono, aínda ofrecen condicións xerais adaptadas ás exixencias do actual turismo fluvial. Loitemos xuntos por non perder a campaña do verán 2021. É ano santo, ademais é importante para Ribeira Sacra, e creemos que pode ser perfectamente compatible con esas novas instalacións que está tamén financiando moi cerquiña a Diputación de Lugo en Rivas do Sil. Creemos que son compatibles absolutamente e, dende logo, non quixéramos facer comparacións odiosas. De verdad, non vimos a eso. Simplemente queremos que se aproveiten
os nosos recursos en calquera dos concellos que seña sin discriminación alguna. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Castiñeira. Señor Castro. Sí, ben, no mismo sentido que na anterior moción, a nosa condena ás actitudes machistas e que aínda soltaron un comentario comparando a igualdade entre homes e mulleres con a igualdade entre pistas dos diferentes concellos. Nos temos que protestar de alguna forma contra as actitudes machistas e ímolo facer sin interpelar as mocións do Partido Popular. Moitas gracias, señor Castro. Doña Pilar, polo Grupo Socialista. Moi ben, moitas gracias. Bueno, eu, señor Castiñeira, permítame a broma, agardo que ademais do posado de verán na Ribeira Sacra, da coñecemento en profundidade do complexo de Augas Mestas, para o cal agardo tivera a porta aberta cando chegou ali, porque creo que chegou prácticamente no mesmo momento ou escasas horas antes de que os traballadores de Traxa foran a facer a segunda limpieza. Bueno, eu agardo que ese posado que nos deleitou a todos nas redes sociais o utilice tamén para a promoción da Ribeira Sacra, algo importante para esta provincia. Quero agradecer, ademais, a fe que vostede demonstra neste equipo de traballo, na nosa capacidade como goberno, para considerarnos capaces de sacar adiante, resolver en poucos meses un problema que, tal e como acaba de definir perfectamente aquí, e segundo recollen na súa moción, se remonta varios anos atrás, mesmo a construción do propio complexo. E, ademais, concorda coas nosas previsións nas actuacións. E eu agradezcolle esta confianza e este marxe que vostede nos dá hoxe. Como vostedes saben, e vexo, ademais, que saben ben, a nosa expectativa é poñelo en marcha nos próximos tempos. Canto antes, mellor, pero vostede sabe igual que a min que isto vai a depender de diferentes plazos legais. Vostedes, neste momento, tamén é acaído dicir que, por outra banda, se ven faltos de argumentos e, ademais, en certa medida están tamén faltando a verdade, porque saben que non hai deixadez por parte da Deputación, porque se vostede considerara realmente que hai deixadez, non nos poñería como plazo 2021, porque de habela sería imposible chegar para o 2021, señor Castiñeiras. Polo tanto, vostede sabe que en setembro de 2017 se remataron as obras, que en xullo de 2018 se lle notificou ao adxudicatario que finalizadas as actuacións, competencia desta Diputación, dispoñía dun mes para firmar o contrato. En maio de 2019 produciuse a caducidade do procedimento de concesión e en decembro de 2019 respondemos ás alegacións do concesionario. E era ese concesionario, e non a Deputación, quen tiña accións pendientes de realizar. Teñen todos os detalles no expediente que hai nesta casa. Pero para nós hoxe o importante neste punto é trasladarlle á cidadanía, aos veciños e veciñas da zona e a todos os que ademais teñen empresas que dependen do sector turístico con nitidez e claridade que non existe abandono por parte da Deputación. Repito, vostede sabe que non o hai, senón non nos poñería un plazo tan curto, ata o 2021. Non hai esa perigosa maldad da que vostede fala, nin tampouco hai unha perigosa maleza invadindo o complexo de Augas Mestas. Nos últimos 6 meses, a pesares da incidencia da pandemia, Traxa realizou en Augas Mestas traballos de sega, poda e mantemento en febreiro e outra vez en maio, a finais, comenzos de xuño, pouco antes da súa visita, ou pouco despois, perdón, da súa visita. Tal e como lle podemos atestiguar con fotografías que hoxe teño aquí e que despois lle regalo para que non teña que desplazarse novamente ata Augas Mestas para comprobalo e que non tropece coas erviñas que ali pode encontrar. Que non hai abandono, sábeno. Que se quixera entrar neste xogo cando vostedes mandaban en Suplusa non levaría 4 anos sin desbrozar aquel complexo. E eu recórdolles, vostedes en Suplusa tiñan a maioría do Consello de Administración e tamén lles digo que durante 4 anos non se entrou a facer ningunha soa limpeza no complexo de Augas Mestas. Polo tanto, comprobamos unha vez máis que vostede sabe ben do que fala. E nós estamos convencidos, ademais, de que traballar na recuperación de Augas Mestas dun xeito que permita rematar coa intermitencia do seu funcionamento e sentar unhas bases sólidas
para a recuperación consolidada deste complexo, sen novos riscos de peche no futuro, é o que fai falta. Debemos normalizar o seu funcionamento ao igual que se normalizou o funcionamento desta institución. E nós, dende aquí, estamos dispostos a colaborar coas persoas e coas empresas que resulten adxudicatarias dunha concesión pública, dentro sempre, como non pode ser de outro xeito, dos ordenamentos xurídico e administrativo. E despois tamén hai algunha outra cousa que nos chama poderosamente a atención, como unha reunión co alcalde do Concello de Quiroga, ao que vostedes fan alusión e que lles transmite queixas. E, home, a verdade é que a min non deixa de sorprenderme un pouco, porque, se non lembro mal, antes o marquei aquí, o día 4 do mes de xuño, eu reuníme co alcalde de Quiroga e, bueno, fíxome chegar algunhas necesidades, foi unha conversa privada da que non lles vou a dar conta aquí, evidentemente, e, dende logo, de Augas Mestas. Non me comentou nada. E máis, compartía algunha das cousas que falamos nese momento sobre Augas Mestas. E din vostedes, nesa moción, que dende este grupo entenden que é necesario e urxente que o equipo do Goberno provincial dé os pasos oportunos para reabrir Augas Mestas. Din que é necesario e urxente. Pois non é nin necesario nin urxente para a súa tranquilidade, porque se está facendo e, ademais, para dar garantía de continuidade unha vez que se abra. Moitas gracias. Muchas gracias, señora Porto. Señor Castelleiro, segundo turno. Gracias, presidente. Mire, señor Castro, yo vou dicir así de serio. Mire, non lle admito, e de verdad non o faiga nunca máis, tachar este grupo de machista. De verdad yo digo. Non yo admito. Se vostede perdeu os papeles, é cousa súa. Nunca os perdeu. Sempre tuvo unhas actuacións correctas e sabe que temos un trato correctísimo. Se vostede perdeu os papeles ante unha intervención totalmente xusta e digna, de verdad, o sinto. Pero, por favor, non tacha este grupo que representa a máis de 67 partidos nesta provincia e a 30 alcaldes en concreto de machista, porque, dende logo, eu creo que iso dice moi pouco da súa persoa. Mire, señora García, anunciou agora que no ano 2021. Non pense que non me fío da súa palabra, pero mire, dixo vostede que o obxectivo era facelo no ano 2021 para telo aberto no ano 2021. Mire, sabe que decía o señor Besteiro, Augas Mestas se convertirá en 2010, fai 10 anos, en un centro de ocio para discapacitados. La Diputación cede a la gestión del Club Náutico en Quiroga. O sea, son moitas promesas. El PP denuncia el abandono e deterioro que sufre el Club Náutico de Augas Mestas. Claro que houbo actos vandálicos. 2009, la Diputación aprueba un concurso público para rehabilitar Augas Mestas. 2014. O sea, si é que na Ribeira Sacra, en Quiroga, están cansados das súas promesas. De verdad, yo digo, vostedes chegan tarde prácticamente a todo. Despois fan disculpas e demais. Mire, eu fun ali. Non fun unha vez, fun dúas. Xa yo dixen antes, fun dúas veces. Nas dúas estaba en moi mal estado. Mira, se vostede me dice que está ben Augas Mestas, pois, dende logo que me parece a min que non foi. Igual lle mandaron algunha foto, pero non foi ali. Pero igual tamén é capaz de dicirme que está ben o Pelegrín 1. Igual, nesa mesma dinámica, igual é capaz, que está moi ben cuidadiño. Igual tamén é capaz de dicirme que está moi ben o Pantalán de Los Robles. Igual tampouco foi por ali, pero xa ve como está deteriorado. Todo de turismo fluvial. Pero se quere falolle tamén do quiosco ou do anfiteatro de Lugo, tamén propiedade da Diputación e abandonados. O sea, así podemos seguir, xa sei que lles fastidia. Nós non vamos contra a imaxe da Diputación, queremos seguir colaborando, pero, dende logo, estamos aquí para fiscalizar o seu traballo. E o seu traballo en turismo fluvial é, dende logo, que lamentable. O único que están aproveitando o traballo que fixo no seu día o señor Cacharro Pardo promocionando o turismo fluvial da provincia, que está dando todos estes resultados a nosa provincia. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor Castro, don Efrén, quere intervir? Moi ben, renuncio ao turno. Señora Porto, segundo turno. Si é necesario puntualizar
porque vostede interpreta e minte sobre as palabras dos demais. Mire, eu díxenlle claramente que coincidíamos na importancia de abrir canto antes o complexo e agradecinlle o marxe de confianza que nos daba ata o 2021. Ata o 2021. O marxe que vostede marcou. Señor Castiñeiras, vostede, aquí, acaba de marcar o 2021. Polo tanto, non diga que os demais decimos o que vostede quere que digamos. Non o faga, porque non é acertado facer eso. Dánselle mellor as fotografías, créame, bastante mellor. E tamén lle puntualicei, a respecto de eso, que eso vai a depender, entre outras cuestións, de diferentes aspectos legais e de tramitación. Creo que quedou bastante claro na primeira intervención, pero vostede quixo interpretar e adaptar as miñas palabras á súa conveniencia. Mire, nós non lle podemos votar a favor desta proposta que traen aquí por tres cuestións claras, e non me vou a liar para dicirllas. Primeiro, porque non hai abandono. Si o houbo, mentras vostedes tuveron a responsabilidade dende Traxa, dende Suplusa, cunha maioría no Consello de Administración da Sociedade. Segundo, non lle podemos aceptar porque se está traballando para desenvolver un proxecto consolidado e de futuro. E terceiro, porque eses traballos nos que se está xa agora traballando, valga a redundancia, por parte da Deputación, permitirán abrir augas mestas con bases sólidas. Van a supoñer unha recuperación do complexo que remate coa intermitencia, xa llo dixen na anterior intervención, deste funcionamento e sen riscos de peche futuro. Ese é o noso compromiso e é o que eu deixo aquí para que conste en acta. O resto, dio vostede, e intenta facer que o digamos os demais, pero non é así. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señora Porto. Ten un turno de peche, señor Castiñeiras, dun minuto. Gracias, presidente. Mire, vou dicir o que dixen. Loitemos xuntos por non perder a campaña do verán 2021. Ano Santo é importante para a Ribeira Sacra. Non lle estou dicindo que vayan facer. Perdimos a campaña do 2020 e esperemos que non se perda a campaña do 2021. Se vostede está contenta e orgullosa da súa xestión turística con respecto ao asunto de augas mestas, pois fabuloso. Xa non é culpa de vostede, é que xa é culpa dos anteriores, posto que en todo o tempo que vostedes levan no goberno non fixeron absolutamente nada por este complexo. Se o van a facer agora, benvido sexa. E se houvese voluntade, obviamente, o que farían era votar a favor, recoñecer estas circunstancias, traballar e votar a favor. Desde logo que o alcalde de Quiroga e os alcaldes da Ribeira Sacra van a estar contentísimos de que solucionen este problema. Esperémolo, pero tamén lle digo, aquí está a hemeroteca, e levan desde o ano 2009, 2010, dicindo que van a abrir augas mestas e ainda sigue aí parada. E de verdade, dígolle que vai a visitalo, porque está en moi mal estado e está todo abandonado. Moitas gracias, señor Castiñeira. Rematado generosamente a súa último turno. Sometemos a votación a iniciativa do Partido Popular dunha moción para instar ao Goberno provincial a que poña novamente en funcionamento o complexo recreativo de Augas Mestas. Votos a favor? 12 votos. Votos en contra? 13 votos en contra. Queda, por lo tanto, rexeitada esta iniciativa. Punto número 13. Dación de conta de resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de maio de 2020. Punto número 14. Comunicacións de presidencia, que non hai. E punto número 15. Rogos e preguntas. Se non hai erro, teño aquí comigo 4 preguntas e un rogo. 2 preguntas que proceden do pleno anterior, 2 preguntas que foron presentadas para este pleno sin as 24 horas que se establece, pero en todo caso creo que se pode estar en condicións de poderlas contestar, e un rogo.
Entonces, por orden de rexistro, teríamos en primeiro lugar unha pregunta que ten relación con o equipo de goberno se vai levar a cabo unha redacción e execución dun proxecto de arranxo da Ponte de Santo Estevo. Quen formula esta pregunta? A da Ponte de Santo Estevo. Bueno, o señor alcalde de Outeiro de Rei, non? Pois nada, formula a pregunta. Delle o micro, faga o favor, delle o micro. A Ponte de San Esteban, situada na estrada... Compañeros diputados, se pode acercar o micro? Sí. Gracias. A ver. A Ponte de San Esteban, situada na estrada LUP 5101 Rábade N6 Friol 235 Intermunicipal Rábade Begonte Outeiro de Rei Friol é unha infraestructura moi transitada e que une varias parroquias de Begonte e de Outeiro de Rei, ademais de servir de nexo con Rábade e con Friol. Ante a ausencia de actuacións de conservación suficientes na mesma para parte da Deputación Provincial, esta foi degradándose de tal xeito que unha vez constatada a perda dos requisitos mínimos de seguridade, o equipo de goberno provincial rematou proibindo o tráfico de vehículos de máis de 10 toneladas. A consecuencia desta decisión son, por unha banda, a imposición de trabas na circulación dos vehículos afectados ás actividades económicas dos veciños que observan como experimentan un incremento nos costes temporais e económicos de transporte e de movimento de maquinaria, o que representa de xeito negativo, o que repercute de xeito negativo na produtividade, competitividade e rendibilidade das súas explotacións. E, por outra banda, a imposibilidade de que pola mesma circulen autobuses, sinaladamente os vehículos de transporte escolar, o que conleva que os nenos e nenas teñan que dar un rodeo de varios kilómetros para ir ás escolas ou ás súas casas. Polo anteriormente exposto, o Grupo Provincial do Partido Popular traslada a seguinte pregunta. Ten proxectado o equipo de goberno provincial levar a cabo a redacción e execución dun proxecto de arranxo da Ponte de San Esteban situada na LUP 5101 Rábade Nacional 6 Friol LU 232 Intermunicipal Rábade Begonte Outeiro de Rei Friol que permita que a mesma se reabra ao tráfico rodado pesado e de autobuses en aceitadas condicións de seguridade? Moitas gracias. A esta pregunta vai dar resposta a deputada señora García Porto. Delle o micro. Perdón. A Ponte de Uriz permite a estrada provincial LUP 5101, denominada de Rábade a Friol, salvar o río Ladra, xusto no límite municipal de Begonte e Outeiro de Rei. Esta ponte, que data de finais do século XVIII, comenzos do século XIX, está recollida no Inventario de Pontes Históricas de Galicia, coa referencia LU 49. Trátase dunha ponte de mampostería con arcos de media punta. En abril do ano 2016 produciuse un afundimento na calzada da ponte provocando danos estructurais. Estes danos estaban situados no segundo arco e no muro de carga. A gravidade dos danos motivou que se procedese á súa reparación mediante unha actuación de emerxencia que seguramente todos vostedes lembrarán que rematou en xuño do 2016 e tivo un custe total de 91.468 euros. Mais recentemente, en agosto do 2019, apareceu inmediatamente antes da ponte un furado que se debía a danos existentes nunha obra de drenaxe que se atopa antes da ponte, do lado de Begonte. Procedeuse á reparación dese furado mediante a empresa adxudicataria da conservación de zona e supuxo un custe de 1.217 euros. A análise dos danos descritos fixo pensar que existía unha relación directa co elevado tráfico de vehículos pesados, xa que estas estructuras non foron concebidas para soportar cargas tan altas, nin polo seu deseño, nin polos materiais cos que se construían. É por isto que se procedeu á instalación de sinais para limitar a tonelaxe dos vehículos que poden atravesar a ponte. Nembargantes,
Ditas sinais foron arrancadas ata en 2 ocasións, descoñecéndose a identidade dos infractores, polo que a día de hoxe continúan pasando vehículos pesados pola ponte co risco que isto supón. Está prevista a colocación de novas sinais e a disposición de marcas viais de limitación da tonelaxe para protexer esta ponte que, como lles dixen ao comenzo desta contestación, data de finais do século XVIII e comenzos do XIX. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. A seguinte pregunta está registrada o 26 de maio, ás 7:47 da tarde. Perdón, ás 7:47 da mañá, senón serían as 19. E esta pregunta versa sobre o parque móvil. Non sei quen fai esta pregunta. A señora Castro ten a palabra. Ben, esta pregunta xa fora formulada tamén xa no pleno anterior, pero, bueno, pois volvémola a reiterar, a máis que, aparte, hoxe trouxemos unha moción sobre este tema, non? A asistencia de infraestructuras viarias en bo estado resulta esencial tanto para os desplazamentos dos lucenses como para o desenvolvemento económico e turístico da provincia. Unha das obrigas da Diputación de Lugo é a xestión da súa rede viaria provincial e asistencia aos concellos a través do seu parque móvil para o arranxo e mantemento das vías municipais. Precisamente, para levar a cabo actuacións neste ámbito, o organismo provincial conta cos recursos económicos, materiais e humanos necesarios. Tal é así que nos orzamentos o Parque Móvil Provincial dispón de partidas específicas para acometer estes traballos, ademais dun amplo dispositivo formado, como é sabido, por equipos de rego e de limpeza, trailers, camións, pala cargadora de cadea, etc. Sobre este tipo de servicio, que a priori resulta indispensable para a mellora das comunicacións, descoñécese a súa planificación e os criterios de distribución, detectándose certa desigualdade por parte do Goberno provincial á hora de poñelo a disposición das entidades locais. Varios alcaldes trasladaron a este grupo a súa queixa neste senso, pois, mentres algúns rexedores xa tiveron as maquinarias no seu concello varias veces, outros, sen embargo, aínda as están agardando. O que me toca a min como alcaldesa no meu concello, levo 10 anos e nunca, por exemplo, ali, nunca o parque móvil foi, e non é porque as carreteras estén en perfecto estado, todo o contrario. Así que a pregunta que trasladamos do Partido Popular é a seguinte: en que concellos, de forma detallada, se realizou o parque móvil provincial actuacións de mantemento da rede viaria durante os meses que transcorreron do presente ano e que previsións e planificación manexa o Goberno provincial respecto ao mesmo para os vindeiros meses. Moitas gracias, señora Castro. Pois mire, dicirlle que o Parque Móvil Provincial traballou en 29 concellos desta provincia no ano que levamos gobernando, 29, que hubo concellos de todas as cores, que llevou a citar, pues, non vou ler os 29, llevou a citar algúns de cada color. Por exemplo, para deixar os meus para o final, podo dicirlle que no caso do Partido Popular, pois houve concellos como Saviñao, por exemplo, como Antes de Ulla, ou como Sober, ou mesmo, incluso, bueno, outros máis, pero no caso do BNG, pois, por exemplo, o caso de Ribadeo, no caso do Partido Socialista, pois, entre outros, Monforte, ou Navia de Suarna, do Fonsagrada, ou Cervantes, o sea, que hai de todos os colores, traballaron os equipos da Diputación. E, retomando un pelín algunhas cousas que se dixeron aquí, pero basicamente relacionado con isto, eu antes escoitei ao señor Núñez dicir que pois todo é igual, todo é igual. E claro, eu como padezco esa igualdade, porque nestes últimos días a Xunta me acaba de negar 4 proxectos sin argumento ningún, simplemente dicindo non acadaron a puntuación necesaria, ni siquiera me dicen canto. Con ese criterio, que como vemos é xustísimo, criterio moi xusto, pois trataronme igual cos do Partido Popular, donde onde, por exemplo, estuvo a conseguir na comarca, noutro concello, o cual eu non lle quito que vaya, só faltaría, o que voto de menos é que viño o meu. Esa é a diferencia. Eu non me queixo de outros. E esa é a igualdade, señor Núñez. Así que, mire,
vostedes teñen un plan único, como teño eu, no meu concello, e isto non é un maná, isto sale dun presupuesto, isto non sale que do cielo e nada, apareceu aquí, non. Isto sale dun orzamento, porque non temos aquí a máquina de facer billetes, E antes non había eso. Pode usted ir a algunha diputación que lle é familiar por aí, verá que o plan único da Lixón ya está a 50 ou 60.000 euros, e punto. Como había antes aquí, co POS, igual que había aquí co POS. Así que ese plan de obras e servicios, ese plan único de obras e servicios, é xustamente, entre outras cousas, para arranxar as vías municipais. Xustamente para eso. Hai que nos dedicar a outra cousa, pero entón é a súa responsabilidade. Cada un ten que escoller cando goberna onde mete o diñeiro. E os ciudadanos se valorarán. E claro, falaban vostedes de criterios. Mira, vou ser moi franco, moi clariño. Utilizamos os mesmos criterios que cando gobernaba o Partido Popular. Exactamente os mesmos. Eu non os cambiei. E digo eu que se os criterios eran bons cando gobernaba o Partido Popular tamén serán bons agora. Claro, o único que varía é a aplicación. Os criterios son os mesmos. Así que eu creo que queda claro o que lle quería decir. E como chegamos tarde a todos, señor Castiñeira, vou procurar salir a noite anterior para chegar antes que a usted. E en relación co que lle dicía a señora Porto, estou valorando moi moito poñer unha zona videovixiada nesa ponte para ver quen é o simpático que cando se lle ocurre calquer cosita para hacer alguna cosa non boa desde logo nin para a estrada provincial nin para a ponte, arranca e tira ao río. E é conveniente ser quen é o simpático, porque é bom verlle a cara. Claro que pode ir con mascarilla, pero hasta se pode saber quen vai debaixo unha mascarilla. Así que anímeos a que sigan arrancando, e cando pintemos no suelo, a señal tamén outra vez que vamos a pintar no suelo a ver como abarren con a escoba, salvo que a pinten de negro con pintura negra. Porque, de verdad, en fin, falar aquí de que alguén fai unha falcatrurada que é arrancar unha señal, en fin, é un vandalismo, pois a mí ese ni siquiera nin se nombra. Eso nin se nombra. Pero, bueno, está claro onde andan os equipos da Diputación e os criterios son os mesmos que cando gobernaba o Partido Popular. Non nos tocamos, son exactamente os mesmos. Miren vostedes, verá como son os mesmos. Bueno, dou por resposta a esta pregunta e hai outra que presentaron vostedes no día de onte, ás 12:17 da mañá, que é unha pregunta que versa sobre Traxa. Quen vai facer esta? Don José Antonio García, por favor, ten a palabra. Sí, moitas gracias. Sí, basicamente a pregunta o que fai relación é se coñece vostede que se está desviando ao personal da empresa de transformación agraria Traxa, antes vinculada a Suplusa, para realizar tarefas dentro da súa xornada laboral distintas ao mantemento e conservación das zonas verdes de titularidade provincial incluídas no encargo realizado a dita empresa. Moitas gracias, señor García. A esta pregunta tamén vai dar resposta a doña Pilar García Porto. Non, señor García, eu non teño coñecemento. E vostede? Porque a verdade é que despois de ver a súa nota de prensa do outro día e a pregunta formulada na que non ten sospeitas derivadas de algunhas informacións das que dispón, porque se vostede tivese algunha información concreta e non a comprobase, estaría actuando con neglixencia. Se a comprobase e resultase ser certa, aportaría os datos, digo eu. E se non ten datos, non ten informacións. E todo isto é un invento. Debería seriamente replantearse calquere que sexa a súa contribución á política e, máis concretamente, neste asunto que vostede insistentemente trae a pleno relacionado coa empresa pública Traxa. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. E queda outra pregunta que versa sobre instalacións deportivas. Isto creo que esta pregunta vai ao señor Poi. Así que, señor Poi, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Adiar o traballo non soluciona problemas. Tivemos que escoitar hoxe o señor Castro. A miña pregunta, que xa máis está redactada como unha pregunta pechada para que resulte moi doado contestala, preguntas pechadas son as de sí ou de non.
O equipo de goberno provincial ten elaborado o calendario de uso das instalacións deportivas provinciais e algún protocolo específico para cada unha das mesmas ou algunhas indicacións de carácter xeral con respecto ao COVID? Moitas gracias, señor Poi. Señor Castro, don Efrén. Sí, ben, como hoxe, a parte de outras cousas, están simpáticos, vou a contestar para que poda entender e con provas, non? Que vostede fai a gracieta, pois eu tamén a fago, porque hoxe é o día. Sí, e cun protocolo que mellor é demasiado extenso, pero fixemos un traballo bastante máis extenso que outras administracións e non está aprobado porque este fin de semana a Xunta aprobou un decreto no que modificaba o uso de mascarillas dentro das instalacións deportivas e temos que incluir esas indicacións, pero nesta semana estará asinado. Señor Poi, non se pode repreguntar, isto non é un debate. Se usted, perdón, señor Poi, escóiteme. Señor Poi, escóiteme. Señor Poi, pero escóiteme a mí agora. Escóiteme a mí. O señor Castro respostou. Pode que non lle gustara a resposta, ou incluso pode que non entendera. Pero vostede ten a posibilidade de formular outra pregunta no próximo pleno. Cumpla vostede as normas, faga o favor. Respostou, gustoulle ou non? Bueno, iso é outra cousa. Eu xa non entro. Pode vostede formular outra pregunta, pero para o próximo pleno. Ben, esa pregunta está contestada. Pasamos a un rogo, que non sei quen formula o rogo. Señor García, formula usted o seu rogo. Sí, bueno, o rogo refírese basicamente ao estado no que se atopa a carretera provincial LU P4201, que unos concellos do Sabiñao e Paradela. Trátase dunha infraestructura que ten un tráfico bastante amplio, incluso pesado, porque une dúas estradas autonómicas e o tráfico que une directamente parte da zona de Ourense coa Ribeira Sacra. Existe, segundo nos trasladan os alcaldes da comarca, existía un compromiso do anterior presidente da Diputación, o señor Campos, para ensanchar e mellorar o firme desta carretera. Entón, desta estrada, neste sentido, é o rogo que, por parte da Diputación Provincial de Lugo, se proceda a realizar as obras de ensanche, incluídas as expropiacións necesarias, e mellora do firme da estrada que une ditos concellos de Paradela e o Sabiñao, a LU P4201. Moitas gracias, señor García. Bueno, vostede dice que hai un compromiso, non o conozco, porque documento non hai ningún. Eu non sei se de palabra chegaron a falar en algunha cuestión, pero de documento te aseguro que non hai ningún. Pero, de todas maneiras, como é un rogo, non tiña por que dar resposta, pero vou a dar, quero dar. Como un principio xa para todo o mandato. Mire, o problema das estradas da Diputación é o firme. Non é a anchura, lamentablemente, porque se valeron hasta agora van a seguir valendo. Por qué? Porque cada vez hai menos población no rural. Así que a necesidade de ampliar, pois, home, non é tanta. A necesidade de ter bon firme, sí. Eso sí. Por lo tanto, xa lle digo, que de cara ao futuro, o que vamos a tratar é de que teñan o mellor firme posible, pero de facer ampliacións, non. Iso xa como estrategia xeral. E, no caso este, xa lle digo, temos a intención de arranxala na súa totalidade, 12 kilómetros, entre concellos do Partido Popular, Paradela, Sabiñao. Por lo tanto, me parece que aí hai unha igualdade, non hai aquí socialismo por ningún lado, nin benegaísmo, nin nada deso. Paradela, Sabiñao. Vamos a intentar facer. Ahora, eso sí, ca anchura que ten, ca anchura que ten. Para que haxa un bon firme e todos os veciños da Feasita, das parroquias de Sabiñao, de Paradela, todas esas zonas, teñan o mellor firme posible para pasar por esa estrada. E iso é todo o que lle podo dicir. Pero iso para esa estrada e para outras da provincia. Moitas gracias. Non habendo máis asuntos no orde do día, levantamos a sesión. Moitas gracias a todos.